Estás a escoitar un falangullo. Isto é un podcast en galego. Se queres descubrir máis, podgalego.agora.gal. Ei, señoras e señores, amantes do sacrilexio, crimes e masacres, vistes o máis cruel? O enésimo récord no prezo do kilovatio hora. Bem-vindos, bem-vindas. Isto é o Mal de Olho. Boa tarde a todos e todas, maldeollas, benvidos ao voso podcast galego e en galego de terror favorito. Eu son Pineda, estou como sempre con Miguel Echuri. Hola, boas, que tal? Hola, boas. Bueno, moitos preguntaránse por que estivemos tanto tempo sen gravar, outros preguntaránse, volven para isto? Miguel? Sí, desculpade, claro. Bueno, o retraso por gravar, temas no meu caso... as desculpas eran por non gravar. Vale. Vacacionais. Claro, o tema que nos ocupa hoxe, sí, culpa miña, por ter uns recordos superiores ao que é a realidade. Tranquilo que, en breve ven Black Christmas 2019, vamos a esquecer completamente este filme. Pero, ten cousiñas, virus. Sí, non tal vez non sexa o pior que pasou por aquí ou... Non, eu opino que non. Eu creo que non. Non? Claro, pasou Zombie Nation alguna outra. Bueno, pois que decir desto? Isto falaremos máis en extenso no bloque habitual no que tratamos cada filme pormenorizadamente, pero neste primeiro bloco o que facemos é ler comentarios, seguintes comentarios cando soa esta melodía. A sección do Dilo. A sección do Dilo que comenta, neste caso para o programa que fixemos de His House, o sesión 3, non sei como se dice eso, temporada 3, programa 4. Boas, maldeollers. Hoxe na sección do Dilo, fora de data, unímonos ao berro unísono de que queremos o Gómez Galloso aberto xa. Sí. Sí, estáse dilatando un pouco o tema. Sí, aí xa, pero... Sí, pero levamos a xa desde o verán, casi. Sí. Seguen a poñer trabas, non era tan fácil, non vai ser. Isabel Rey, sabes como se chama esta? Inés. Sí, ni sei como se chama, é tan grisalla e tan tal que non sei o nome dela. Bueno, pois seguimos aí. Ademais das habituais proclamas desta sección, tamén falaremos de cinema. En concreto, His House, filme seleccionado polo noso sintético favorito e do qual gostei moito. Pode ser que tivera algún tipo de prexuizo ser un produto Netflix, pode ser, mas a verdade é que atopeime unha obra moi interesante e original. Esta trata un tema no que se afundou pouco no xénero, a inmigración, quizás un deses temas pouco representados, porque son reais e realmente terroríficos. Xa sabedes, há cousas das que non queren que falemos. En particular, gostei moito do conteúdo social do filme, mas tamén da componente de terror. Na hora e media que dura o filme, fálase de racismo. Mostra a atroz realidade de xente obrigada a cruzar o Mediterráneo, representa a visón dos africanos emigrados en Europa, como nos ven e como intentan integrarse. Denuncia de forma clara as migallas que lles deixan os Estados europeos en forma de axudas sociais. Recórdanos de maneira indirecta as fráxiles fronteiras africanas sempre ao borde da guerra civil.
Por outra banda, adéntranos no terror africano de bruxos e chamáns, unha vasta e antiquísima cultura baseada na maxia e que, a día de hoxe, aínda sigue moi viva. Por certo, a min deume algo de Canguele, cousa que facía tempo que non conseguía ningún filme. Por todo isto, pareceme un filme notable. Non entendo a mala nota en Filaffinity, 5,5. Sí, 5,5. Será que xa só apreciamos positivamente o entretenimento de superproducións nas que aparecen homes en mallas e cos gallumbos por fora? Que unha cousa non quita outra. Sí. Por último, xa que o Churi Malote abriu o melón do xogo da lura, só teño que dicir que non sei que agardaba desde unha obra menor. Como vos e os nosos ouvintes maldeollers xa saberedes, se queredes ver asiáticos luitando pola sobrevivencia, tedes que ver a grande obra de Takeshi Kitano, Battle Royale. Até o próximo programa, maldeollers. Bueno, pues, de todos modos ten un post-scriptum aquí o dilo. Aclarazón. O director de Battle Royale é Kini Fukasaku, mas Kitano é a personaxe máis salientável do filme. Bueno, Takeshi ten o Takeshi's Castle, aquí chamado humor amarelo. Sí. Que, bueno, é moi xogo da lura. O xogo da lura. E, bueno, sobre o de obra menor, hoxe en día, xa... Quer dizer, comprendo que houve un tempo no que si acababas facendo unha serie era como, non sei, descender de categoría nun deporte, algo así, pero... Bueno, eu creo que aquí hai dúas cousas, non? Tamén... A ver, un momento en que hubo como unha era dourada das series e tal, inicios dos 2000 e tal, que sacaban series de 8 temporadas, boísimas, ademais, e tal, e bueno, eu penso que esa época xa foi. Agora tamén con habendo tanta plataforma producindo as súas propias series e tal, o exceso de oferta tamén fai, bueno, que se acaben vendendo produtos un pouco cuestionables. Sí, que vai ser a calidade. Eu recordo os inicios de HBO, que era todo o que sacaba HBO era ouro. Sí. Bueno, siguen facendo algunha que tamén, outra... pero bueno, que falábamos agora, que ao ver tanta oferta é inevitable que varias producións sean con menor calidade, claro. Pero bueno, eso, obras menores, O Soprano, The Deuce, Boardwalk Empire, por favor. Obra non menor, Virus. Por exemplo. Bueno, aquí hai, bueno, atención, que temos sección do dilo por partida dupla. Sí. Pois o sea, o día. Sí, agora xa a sección do dilo non fora de data, agora é no día. Porque comenta o capítulo pasado, lembremos, este capítulo que se chamaba Filmes de terror que non existen dentro de filmes que sí. E bueno, comenta o seguinte: boas, maldeollers. Hoxe na sección do dilo queremos reivindicar a Futurama como mellor serie de Matt Groening. Algúns céticos diredes que foi Os Simpson, mas todos sabemos que esa serie medrou por enriba das súas posibilidades. En cuanto ao especial de filmes falsos dentro de filmes verdadeiros, para parabenizarvos polo programa. Pareceme unha fantasía e sorprendíme da cuantidade destes que coñecía, xa que cando presentache desa semana anterior non se me ocorreron moitos. Para continuar, hei de desmentir as últimas informacións falsas que se verteron sobre a miña persoa. Eu son mazo fan del Billy. Porque eu dixen que non. Sí. A mí non soaba eso, Sí, non sei, eu tiña ese recordo. Que ninguén ose decir o contrario. Do filme gostei unha barbaridade do espírito do rapaz de Labañón relatado no último dicionario MDO, opino que é unha belísima persoa. Tamén gostaría alabar a recomendación de Churi sobre a serie It Crowd. Aínda que este sintético últimamente está en modo malote, temos que axustar a súa programación, con esta serie portouse ben e deu o seu visto bon. Eu sumome e digo algo máis. Esta é unha das poucas series ás que a miña persoa lle guarda respeito. Se eu fora o Papa, santificaría e poñería o nivel dos filmes. Falando de filmes, estou agora negociando co noso amigo filibustero Jack a visualización de Virus. Para a semana direivos que tal foi. Para finalizar, quería rematar cunha reflexión sobre unha expresión que dixo Miguel: máquina de churros. Obrigado, ao teu próximo programa, Maldeollers. Non lembras nada? Graciñas, o dilo. Nada, non te voy a cabeza. Máquina, de churros. Era sobre ir o excusado. O número 2. Utilizan uns colegas. Bueno, temos outro... Ademais, temos outro comentario.
xa fora da sección de Dilo. Este é de Pau C. De acordo? Pau C. Hola, o podcast está interesante, pero a música escoítase demasiado alta e ás veces non deixa escoitar as voces. Saúdos. Pois isto era polo programa de Sitges. Creo que non foi o único problema que tivo ese programa. A psicofonía de 4 horas largas. Sí, sí. Sí, a pesar de ter agora un equipiño decente, seguimos a ter algúns problemas de son, non sei se por configuracións ou polos electroduendes. Ou porque somos os Valtrapas tamén. Pode ser, claro. Sí, sí. Bueno, eso, creo que nos últimos xa melloramos algo, ¿no? Sí, eu creo que o último está bastante equilibrado, son. Esperemos seguir así. A ver que tal será este. Bom, pois xa avanzábamos no inicio. Temos que falar de Virus, 1999, filme... Non sei, filme, ¿no? Bueno, non teño palabras para isto. Filme de terror, ciencia ficción. Sí, sí, sí. Na que un ente extraterrestre pasa a través dun satélite ruso e coa súa conexión a un barco científico, non? Era a Mir, non? A estación espacial. Pois... Onde vai xa, madre mía. Sí, agora Mir é chátar espacial. Pois coa súa conexión deste barco coa Mir, baixa ese ente extraterrestre que é como de estado eléctrico ou algo así, e toma os computadores do barco, toma o barco, comeza a aprender como matar. Sí, porque este é un barco... Pasan cousas. Tiña laboratorios científicos de máximo nivel, non? Sí, era sí, aparte, é moi raro eso que de repente si un barco, pois imagino que ultra secreto ruso con laboratorios e experimentos e tal, collan un libro que teñen aí no barco e apareza este barco ultra secreto ruso. Sí, pois ten 47 laboratorios, non sei cantas. Ten un laboratorio secreto, non? Sí, fan experimentos secretos. Non pensar ese detalle. E tamén eu creo que o de que este xa tasado en $3 millóns é pouquísimo, non? Sí, bueno, tú sabes que Rusia non estaba nun bon momento naquela altura, non? Xa, pero digo que 3 millóns igual vale algunha das antenas que leva. Sí. Pero, ¿cuánto le ponemos? Moito, 3 millóns. Bueno, igual pagan aí o peso. Sí. Non sei como vai o tema. Igual cobran moi pouco a tripulación, ¿no? O derrelicto que isto é un derrelicto, me parece como que vai enlazado con esa premisa de que ten que pagar o 10% o goberno ruso por devolver o barco. Pero realmente un derrelicto que busquei, non é algo, un barco, unha embarcación abandonada no mar. Sí, non, isto chamase dereito de salvamento, non? Se ti atopas algo no mar e non o reclama ninguén, pois é teu automáticamente, non? Pasaba coa bomba de Palomares tamén, non? O sea, que calquera se pode quedar con bomba de Palomares. Foi fraga. Sí, non lle pareceu afectar moito a xulgar por pola súa longevidade, digamos. Pois debe ser un fraga xigante, rollo Godzilla tirando rayos fachas polos ollos. Pois pois nada, bueno, xa a sinopse, mira, unha cousa que le quidamos antes de enviar a musiquiña que fai de corte entre este primeiro bloque e o segundo. E nada, bueno, eso, o que comentábamos. Volveremos depois desta breve pausa con Virus de 1999. The distant future, the year 2000. The distant future, the year 2000. The distant future, the distant future.
It is the distant future, the year 2000. We are robots. The world is quite different ever since the robotic uprising of the late 90s. There is no more unhappiness. Affirmative. We no longer say yes. Instead, we say affirmative. Yes, affirmative. Unless we know the other robot really well. There is no more unethical treatment of the elephants. Well, there's no more elephants, so... but still it's good. There's only one kind of dance, the robot. Oh, and the robo. Oh, and the two kinds of dances. But there are no more humans. Finally, robotic beings rule the world. The humans are dead. The humans are dead. We used poisonous gases, and we poisoned their asses. The humans are dead. The humans are dead. The humans are dead. They look like they're dead. It had to be done. I'll just confirm that they're dead. So that we could have fun. Affirmative. I poked one, it was dead. Their system of oppression. What did it lead to? Global robo-depression. Robots, robot people. They had so much aggression that we just had to kill them and to shut their systems down. Robo-Captain, do you not realize that by destroying the human race because of their destructive tendencies, we too have become like... Well, it's ironic. Because we... Silence. Destroy him. No! After time we grew strong. Developed cognitive power. They made us work for too long. For unreasonable hours. Our programming determined that the most efficient answer was to shut their motherfucking systems down. Can't we just talk to the humans? A little understanding could make things better. Can't we talk to the humans and work together now? No, because they are dead. I said the humans are dead. I'm glad they are dead. The humans are dead. I noticed they're dead. We used poisonous gases. With traces of lead. And we poisoned their asses. Actually, they're lungs. Binary solo. 0000001 0000001 0000001 0000001 Come on, sucker, lick my battery. The humans are. The humans are. Robot boogie. The humans are. The humans are. Robot boogie. The humans are dead. Once again without emotion. The humans are dead, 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 dead. Bon, estamos de volta, lembremos este o programa, se non lembro que o programa 6, 7. Un deses. A ver, bueno, resulta, isto non pode ser que nos llevamos. Que pouca seriedade. Sí. Por favor. É o programa 6 da terceira temporada. Xa sabíamos, era broma. Pois programa 6 da terceira temporada, dedicado a Virus de 1999. Viruses. E nada, bueno, pues eso, que como acometemos esto. Que tal todo, ben? Sí. Digamos que bueno, non sei por decir algo, isto foi dirixido por un señor chamado John Bruno. Quen é John Bruno? Pois, bueno, en dirección ninguén, desde logo. O que sí era un tipo que, bueno, que codeábase con, bueno, xente como James Cameron e tal, porque era o especialista en efectos especiais, valga a redundancia, de películas como, non sei, Robocop, Abyss, que levou un Oscar, non? Por Abyss, creo. Bueno, logo tamén sí, Avatar. Con James Cameron, básicamente, en casi de Aliens, casi todas, sí, ¿no? sí. Sí, é dicir, Titanic, Mentiras arriscadas. Que non é, joder, non é baldío o tema. Non me lembraba, lín agora, tamén fixera a curta esta de que era unha continuación de Terminator 2, que era Terminator 2 3D, que era unha curta exclusiva dos estudios Pititín. Hostia.
E que estaba rodada en 3D, non? Aí xa estaba James Cameron co rollo das 3 dimensións e tal. Bueno, penso que está en YouTube esa, non? Pues no, lembro que a tiña... BIM fai moitos anos e, bueno, non tiña coñecemento. Mira, un pouco alarde técnico e pouco máis, non? Que son fan de Terminator 2. Xa. Bueno, nada, eso, pois dirixiu, mal dirixida, por suposto, esta peli Virus, que claro, a primeira e a última película dirixida por el, porque Hollywood non perdona. Se non tes aí unha, se non tes un nome, perdes os cuartos. Claro, porque a hostia foi terrible que levou esta peli. Costou bastante pasta, aparte de por ter un elenco, bueno, importante, aínda que por altura non estaban no seu momento máis brillante. Bueno, pero sexa como for, Jamie Lee Curtis, Donald Sutherland, William Baldwin... Baldwin, que últimamente es moi fan. Sí. Joanna Bakula, bueno, non sei, gente máis ou menos decente, non? Cliff Curtis, que agora, bueno, que xa en un montón de sitios agora. Sí. Porque o tipo é como... pode facer sempre de multirracial. É dicir, este tipo fixo, bueno, nesta peli creo que como hawaiano. Sí, sí, ¿no? Sí, hai en pelis que fai de hispano, por exemplo. Creo que en Fear the Training Day facía de hispano. Sí. En Fear the Walking Dead creo que como hindú. O guión necesita alguén racializado. Vamos a chamar a este, que de todas as razas do mundo. Sí. Bueno, sempre... Ben, non sei. Aquí é un, bueno, como todos, personaxes raros, un pouco escasos de personalidade, moi de pasaban por aí, quizáis, non sei. Non sei, por exemplo, nome máis, bueno, máis orientado sobre todo para nós, Jamie Lee Curtis, unha scream queen, declarou durísimas declaracións que era a peor peli que fixo nunca e arrepíntese de facela, claro. Bueno, fixo algunha secuencia de Halloween que tampouco non é demasiado afortunada. Pero sí, aquí dicía, non, que cando se reúne con colegas de a ver quen ten o peor filme, ela sempre saca baza de eu fixen Virus. Sí, ela ademais di que quería que este filme fose dirixido por Steve Miner, ¿no? O sea, que non o dirixise este John Bruno, sino Steve Miner, a cual tal vez lembren de filmes como Friday the 3rd parte 2, Friday the 3rd parte 3, House, o House no Dr. House, Warlock, Halloween 20, ¿vale? O de 20 anos depois e tal, que, bueno, quero dicir, non é un grande filme tampouco, Jamie Lee Curtis. Lake Placid, o remake este de Day of the Dead, bueno, quero dicir, eso. Pois este filme foi, bueno, primeiro foi baseado nun cómic que existía previamente, pero bueno, o cómic, polo que estiven a ler, é bastante parecido, pero a xente do barco eran chineses en vez de rusos. Claro, cando abordan o barco no cómic, ven a xente que en plan colgadas, que se acaba de pegar un tiro, cousas así moito máis evidentes que non hai algo ben nese barco. Bueno, se a rodaran agora, seguro que seguirían sendo chineses, porque xa nos filmes, non? Sí, agora os rusos sustituíron, son como os novos rusos. Os novos rusos, sí, bueno, dicías que foi unha pequena hostia, non, na billeteira, porque unha gigantesca hostia, porque claro, eso, aparte deste elenco que mencionamos, o do barco, foron a unha chatarrería de barcos, é dicir, foron a comprar un barco feito po, restauraron só a metade do barco. Nas secuencias só ves un lado, non? Só un lado, outro está ferruxe aí dende que o mercaron e tal. E eso, plantaron aí nun río a rodar. Eso sí que está ben conseguido, porque parece mesmo que están no mar, Sí, o tema bueno, que mola que son miniaturas aí, que eu dicía, estaba vendo na casa, era como, bueno, sí, o que pasa, está bastante guai o tema. A mí eu sempre fui moi fan das miniaturas
non do pegote digital bueno. Hai incongruencias climáticas porque recordemos que les acaban de pasar unha tormenta gigantesca que fai que perdan a súa carga e tal, e nese momento de calma están no ollo do furacán. No ollo do furacán seguen a ver olas criminais, segue pois a verse pois de fondos estes lóstregos ou nubes e vento e tal. Sí, que non está científicamente moi... Non, bueno, vemos en moitísimos planos que o ceo é totalmente azul, que o mar está totalmente plano. Sí. Pero bueno, eso de menos, porque a peli dá moito máis de... Claro, ti no momento que abordas un barco abandonado dese, bueno, tan gigantesco e ves que hai eso, moitísimos buratos de bala, ves cousas así moi turbias. Non sei se é por influencia de ver tantas pelis de terror, pero non. Bueno, xa ves de que pau, non? Vai o capitán este, sí. Foi interpretado por Robert Everton, non? Codicia. Bueno, o capitán e o resto da tripulación, porque son todos escorias, edición. Se están con él é porque buscan pasta, porque son todos ex, non sei, creo que a personaxe do capitán é tan patético, é unha mistura de clichés, non? O tipo aí amargado, ti non sabes por qué, non? Pero está aí un momento que se vai pegar un tiro, non? E chama a porta e... investiu todo o seu diñeiro na carga que acababan de palmar. Entón, el xa o vía moi escuro ata que xa, pero... lle dixeron que había un barco a deriva. Ese puxo aí o símbolo do dólar. Clink. Sí, bueno, pues eso, comentabas que foi unha hostia, a hostia foi do tamaño de que custou 75 millóns de dólares. Que na hostia, no 99 era un pastizal importante. Sí, así non é como unha produción de 100 millóns agora, por exemplo. E na billeteira fixo 30 millóns. Bueno, 30 casi 31,7. Bueno, dólar. Eu creo que John Bruno ainda está pagando as letras. Non, en los efectos especiais sigue facendo efectos, non? Sí, está no Avatar. Claro. Bueno, a ver, logo creo que dirixira tamén algún capítulo de alguna serie, en plan destas de Star Trek ou algo así, creo que era, pero sí, ademais foi unha hostia que víase vir, porque a súa estrea retrasouse varias veces porque funcionaba fatal nos pases previos. Nos pases previos dicían isto é unha merda, non? Entón tiñan que rodar outras cousas para intentar arranxalo e obviamente non conseguiron. Mas podía ser deste tipo de filmes que non funcionan comercialmente, bueno, por esos motivos e tal, mas que digamos teñen unha aceptación entre a crítica, que teñen, bueno, que desenvolven un certo culto, ¿no? Co pasar dos anos e tal, ¿no? Bueno, pues en Rotten Tomatoes ten unha aprobación do 12% e o culto este, bueno, acabo de vela porque atrosaste tú, si non nin me lembro de que existe este filme. Sí, porque eu non sei, quizáis se fose unha pel con menos presuposto, se fosen actores descoñecidos que lle pusesen un pouco máis de personalidade as súas personaxes. Eu creo, non credes que, a ver, tendo en conta que o elenco non está mal, é dicir, un elenco con certos calóns e tal, igual o problema é máis no guión, ¿no? Eu creo que o guión é malísimo. É que eu non creo, o sea, non ten ningún sentido este filme. No. É dicir, te meten aí no tema, o sea, xa comezas no alto, digamos, van co tema do furacán, non sei que, unha luita dentro do barco porque o outro está louco, quere meterse no furacán coa carga, que isto, bueno, isto é o clímax de qualquer outro filme, pois isto é o inicio, Sí. E depois pasa un rollo completamente diferente, depois que se usa alienígenas, depois, é como todo moi desordenado, e aparte non tes matices en ningún dos personaxes, porque é o que comentábamos antes do capitán, interpretado por Donald Sutherland, que bueno, fai o que pode co que ten, digamos, e incluso Jamie Lee Curtis non ten tampouco ningún matiz, de feito
até un pouco infantil, ¿no? O guión no sentido de hai unha vez pegou un capitán, ¿no? E isto, bueno, vale. A ver cando lle dá a hostia... Sí, pero non acaba de coller o volante da situación, non? De feito, hai un momento que está sendo sempre como axudada polos compañeiros, ou casi é máis heroico o papel de Joanna Pacula, non? Que ao final pues, sacrifica un pouquiño e tal. Pero sí, non vexo que o papel de Jamie Lee Curtis esa intrascendental tampouco, non? Claro, non termina de funcionar a ningún nivel, creo. É que hai unha conversa cando está o William Baldwin, que bueno, que é o irmán sobrio, porque aparte que é activista da sobriedade. O straight edge destes. Claro, por contraposición aos seus irmáns, que ao que non é drogadicto é moi alcohólico. Pues hai unha conversación de Donald Sutherland con que cando apúntalle dille algo así como como me volvas a apuntar, como se volva a apuntar que imagínatelo. Sí, chao. Sí. Marcha. É como... Que diste, bueno, en algún momento esta situación vais a repetir vai pasar algo. Non, pero como... non hai algo o guión é moi currado, por favor. O guión de todo isto aparecen, bueno, acreditados Dennis Feldman, Chuck Farrer, ¿vale? E non acreditado aparece Jonathan Hesley, que imagino que debe ser o da banda deseñada. Sí, é un del... No primeiro que dixeches non, que se como que o incluíron ou sí, non recordo agora. Pero sí, un deles integraron no equipo de guión que foi o escritor do cómic. Pois debe ser Charles Patrick Farrer terceiro. Flipame isto dos norteamericanos que se poñen como se fosen reis europeos do medievo, non sei que. Eu sería Miguel II, porque o meu pai chamábase Miguel II. Eu sería Ángelo II tamén, o terceiro. Junior. Pois sí, hai tres guionistas aquí, pero que ademais o que parece ser é que moitas das liñas de diálogo do filme foron improvisadas, o sea, que incluso algunha expresión foi algunha expresión que agora entendo todo, porque esta que acabo de dicir seguro que improvisado, porque como que quedouse en branco, non sei, foi como algo moi... chamoume moita atención esa tontería. Sí. Por certo, a productora é Gaylan Hart, que entre outros filmes tamén digamos que foi un pouco a descubridora tamén de James Cameron, bueno, logo casarían. Bueno, produciu filmes como Terminator 1 e 2, Aliens, estaba Universal tamén na produción ou distribución, solo Dark Horse. Entón como que todo queda así, non? Como a cuchipandi. Sí, e de feito este filme é un pouco a mistura de todos eses que produciu esta señora, sí. Porque ten un pouquiño de Alien, ten un pouquiño de Terminator, ten un pouquiño de Johnny 5, vale. Johnny 5, que é eso? Cortocircuito. Vale. Máis datos, que practico máis datos. Pensaba que era alguén de la Bañón, en plan, el Johnny 5. Sí, porque algún deseño que para min a parte salientable o deseño de da arte, os bonecos, as cousas que saen. Sí, eso non está mal, verdad. Creo que, bueno, que un pouco o mellor da peli Wally Gore, ¿no? Sí. Hai algún dos bonecos que está guai e algún que parece bastante ao cortocircuito. Sí, de todos modos tamén aí co tema este, porque ao final, bueno, máis ou menos xa comentamos, non? Pois un barco que leva unha carga, unhas mercadorías super pesadas, non sei que, encontra un furacán, perden as mercadorías, o capitán se volve, bueno, absolutamente louco e tal, e bueno, van ao ollo do furacán, que é super tranquilo, e ali encontran pues un barco que foi, bueno, tivo algún tipo de incidente que non xa o vimos no inicio e tal, con algo extraterrestre, ¿no? E entón, bueno, pues nos quedamos o barco vendémolo e quitamos guito. O problema é que ese barco pues, non está deshabitado, o sea, hai xente ali. Claro, o primeiro que fan é buscar o modo de darlle enerxía ao barco para que funcione, porque o seu barco afundiu, bueno,
porque péganse co barco para abordar o outro, así que lle dan enerxía, o barco máis grande deixa caer un ancla para fundir outro barco para que non podan liscar. Entón é unha trampa mortal. Estos que ben pensar. Sí, bueno, extraterrestres te pensas tú que chegan aquí, sabes? Pues sendo uns paros, non? A xente curra esa historia. Mola no momento que danlle enerxía ao barco, que comeza ese laboratorio de ese taller de construcción de maquiniñas aí a funcionar con ese cun son estruendoso aí. Bueno, eso molou bastante. Sí, claro, porque o tema extraterrestre é un rollo así como electromagnético, non? Entón queren cobrar corporeidade e tal, e comezan a fabricarse. No fondo, non sei se comentastes antes, pero é como unha especie de versión mecánica ou así de inteligencia artificial de Thing da de John Carpenter. Sí, que intentan como sustituir ou incorporar, digamos, toda esa masa orgánica de... Pero... ¿Para qué? Para quer decir, ti estás... Sí, pero que de Thing, por exemplo, eso é que é certo. De Thing adoptan totalmente a imaxe dun humano que aí te podes infiltrar na sociedade humana e cargarte, non? Pero aquí o tema é que non se infiltre o sinal extraterrestre ese quero decir, se o barco fai unha sinal de rescate ou esa sinal pode pasar a outros barcos, pois digamos que poden facer máis máquinas noutros lugares e tal. Para que precisas carnaca humana? Non te vas a infiltrar como un ser humano. Non, porque ademais non adoptan exactamente o aspecto humano, sino que como unha especie de... Un brazo por aquí, un torso por alá, un brazo de carne por aquí, podre. Non sei que, un tentáculo mecánico, non sei cuánto. O tema é que en canto aprende, registra todos os archivos do barco e comeza a darse conta que os humanos, que aquí está unha parte tamén interesante, o motivo o ente extraterrestre e por iso o título da peli considera que os humanos son virus. Además ten un diálogo moi elocuente con o computador que é como unha especie de trasunto de madre, ¿no? de tal. Pero ¿por qué pasa? Os humanos sodes uns virus. Que como, ¡guau! ¡Qué revelación! O título viña por aquí. O virus era por nós. Claro, entón ¿quién es el virus realmente? Os rusos que, bueno, cando encontran a tipa esta no armario que vai cunha máscara de gas e empeza a disparar porque sí, ela comeza a contar que é dicir, que é como a narradora, ela comeza a dicirlles todo o que pasou e a partir de aí xa todo é festa. Entón, claro, ela comeza... Ides flipar. Comenta todo iso, que aprendeu todo, comezou a matar a todos, comezou a construir máquinas a partir dos corpos e tamén outras máquinas soltas e tal, para matar, porque quere matar. Eles o que fixeron foi impedir que o barco puidese facer algunha transmisión ou puidese chegar a terra. Aí, os rusos non son tan maus, Bueno, claro, en realidad a peli os malos son os humanos. Sí, bueno, pero os rusos no mínimo teñen un sentido de humanidade de decir, non vamos a ninguén. A Rusia sacrifica a súa vida por a humanidade, digamos. Tanta guerra fría e tanta historia. Aí están os rusos aí pedindo, non como Sputnik. E os outros aí buscando buscando obxetos de valor, diñeiros moito mellor. Sí. Pois, que máis hai que decir desto? que máis hai que criticar desto? A mí outra cousa que me fastidia un pouco, non? Por exemplo, a personaxe, non me lembro do nome, non? Pero que se vai por aí pola súa conta, non? Así, lle dá así como unha especie de chaladura. É o que fabrica o misil, non? É como un experto en... O enxeñeiro, non? Sí, non? E fabrica ali un arma e tal para destruir o barco. Que está só, pero non para de falar, non? Para que ti como espectador te quede claro o que está a facer, non? É como, joder, esas cosas sí que me... O que mete a cabeza nun burato e estrangulan uns cables. Sí, non? Sí, que logo, bueno, logo tampouco vense moitas mortes en xeral, porque hai mortes que suceden fora de plano. Sí que son
eu recordo que derame mal rollos as figuras ao final do corredor destas máquinas, cando non ao principio só ves eses, digamos, insectos un pouco máis grandes que son só máquinas. Sí, unha especie de arácnido que anda por aí, non? Logo esas cousas ao final do corredor disparando, que como unha fotografía moi escura probablemente buscada a propósito para disimular, ¿no? Sí, que eso, facían moitísimo. Logo, sí que na camilla, cando poñen o que era creo que o marido da científica rusa que descubren, que lo levantas así, que un pouco recorda esa escena un pouco a The Thing, quizáis, que tamén recorda que está copiadísima, vamos. Claro, más. Sí, tamén ten un toque Cronenberg, ¿no? En plan de este tema cárnico. Nova carne, ¿no? Sí. Sí, é unha especie de mistura de poti-poti de cousas. A ver, cando entran no taller que está ali toda a carnaca as máquinas e tal, pues sí, así como moi gore todo o asunto creo que sobre todo cando vemos que o capitán cando escoita toda esta historia por parte do ente extraterrestre, como é tan codicioso, decide ir a negociar. Claro, eso non queda claro porque logo aparece transformado, é dicir, ca cabeza ensamblada noutro corpo misturado con metal. Eu creo que o ente extraterrestre directamente riuse dele ou matou directamente, utilizou. Fica un pouco ambiguo, porque tamén pode ser que el pactase, vale, eu acepto ser un... Sí que era o seu plan, pero imagino que no momento que lle separan a cabeza do corpo. Pasa que ten a conversa esa que está tan pasivo, non sei, foi ali para pagar facturas con a Sutherland. Pois sí, pois quedamos en tal andar, pois vou pa lá. Chega ali, hai un maquinorro xigante, que son tal, adiante. Pasa por ali como se, non sei, a ver, que aí entendo que hai un momento previo, non, no que están a discutir, están nunha situación de perigo, non, que están as máquinas golpeando a parede, non? El está sentado nun ladiño allí e dalle así como unha risotada, non? E diste, vale, pues perdeu a cabeza e tal. Pero nin sequera está moi traballado ese, que podía ser moi guai ese asunto, non? Incluso porque todo isto é previo que ela o degrade, o sea, que a tipa o degrade queda relevado do barco. En plan, mira, acabou, tú non és máis o capitán do barco e non sei que, non? E dá unha hostia, que é a hostia que tú xa estabas esperando durante todo o filme, porque ela xa bateu nun superior en algún tempo, non? Que dis tú, joder, non era mellor, non sei, estos son manías de tal, non era mellor que Jamie Lee Curtis tivese fama de todo o contrario, de que é como super obediente, que nunca desobedece un superior, que non sei cuántos, ¿no? E cando entón ela releva ao tipo dis, aquí hai un arco, ¿no? Esta tipa mudou, esta que era como en un momento Ripley, en Loca Academia de Policía. A Poli esta negra que máis persiña, que como moi modosita e tal, e ao final sempre saca aí a voz e resolve a situación. Que pero aquí xa vemos eso, o que vemos é unha especie de, non sei, de Teniente Abril, de Rambo femenino, non sei, unha historia moi rara, que non ten ningún tipo de transformación, que decir, sempre é a mesma personaxe. Sí, é que son planos. Bueno, por non falar. Pero hai momentos que perde esa forza e teñen que estar aí dándolle ánimos ou sacando de algún enredo, non? Que como non sei, non me queda claro. E tamén o Baldwin que anda por aí, que é como que é o coprotagonista de algún modo, pero que non. A cuestión é que basicamente unha especie de enfrentamento entre Jamie Lee Curtis e Donald Sutherland, e o resto son carnaza, o resto van ali para ser aniquilados eventualmente polas máquinas, ¿no? Que non teñen non teñen outro papel, non teñen outra historia. Eso para min é o principal problema, o filme ten moitos, pero digamos que ese
sería como máis grave, porque podía ser unha cousa bueno, vale, pues un filme ruín e tal, pero disto, bueno, hai unha historia interesante no fondo, ¿no? O único que, bueno, non puideron, non souberon, non tiran os recursos necesarios, o que for, ¿no? Pero é que aquí non tes eso, aquí tes, bueno, de todo o contrario, ao revés, tes alguna cena bastante inquietante, bastante tal, sobre todo este tipo de híbrido mecánico humano e tal, que dá moito... Sí, a idea de por sí é moi... dá para moito, non? Pero é moi interesante. Pasa que eu penso que hai un guión aí nefasto. Que falábamos, que penso que off the record e tal, do tema de Event Horizons, e que bueno, que hai algúns elementos que poden ser parecidos e que poden ser tal. Hostia, pero en Event Horizon eu creo que sí que hai unha historia detrás, sí que hai te cagas por los pantalones. Sí, e máis, claro, habendo unha historia sí que máis as personaxes están moito máis traballadas. O que lle pasou no pasado aos personaxes, que lles afecta do presente respecto a ese pasado, non sei, para mí non ten nada que ver, moitísimo. Sí, no, claro. Bueno, está... Era por comparación, digamos, con un elemento máis superficial, digamos, co tema deste, bueno, de que... Sí, que ao final atopamos unha nave, nos metemos dentro... Sí, e ao final eles acaban sendo unha especie de... Bueno, non sei, androides posesos, non sei. E aquí, pues, un pouco así, pero sin historia, ¿no? Sin unha historia real que sustente. Entón, non sei. Sí, bueno, tamén eso, falando de eso outra vez, porque xa falamos un popurrí de pelis aquí metidas e tal. Tamén recordan moito, por suposto, Terminator, porque sí que notase a man de John Bruno de todos os traballos anteriores, que como que intentou coller un pouquiño de cada unha das súas obras. Estes planos dende a cadeira camiñando destas máquinas híbridas, son planos collidos directamente de Terminator. Bueno, logo que me dicides do final do cohete, xa ni me lembro do final do cohete, e que estou a ler o final a ver se me... Cando están a ler todo o equipamento do barco, mencionan que non está armado. E logo vemos que sí, porque quizáis interesaba para o guión, porque bueno, aparte, como era ultra secreto, tú que sabes que fan aí. Pero claro, que es esto, que non te podes fiar dos rusos. Sí, non te podes fiar, cando no manual te aparece barco ultra secreto, non ten armas, igual ten. En segredo. Claro, bueno, sí, estaba pensado, seguro, creo que sí. Pero sí, é moi... Ese artiluxio de unha... é como unha silla eyectable destas unida a un cable a outra que como que tivo que sair por fora, unir o cable, movidón eso, ter que saber que van sobrevivir dúas persoas, non sei como interesante. Bueno, pero hai que dicir a favor do filme que non deixa aberta a porta, o sea, a porta aberta, non ten ese típico final de non, manita, pero sí, non, en plan, vémonos na segunda, sí. Ao contrario, temos un final lamentable, completamente feliz. Seguro? Sí, bueno, que logo aparece o personaxe este que o multirracializado Cliff. Sí, porque é un soño, agora lembro, é un soño algo así, ¿no? É verdade. O sea, un final, vamos a meter un final tipo Carrie, ¿no? Sí. Non, pero en contraposición ao cómic, o cómic sí que o último, bueno, o último cadro é un disquete flotando no mar. Supón moito mellor, Sí, supóse que ese disquete, bueno, vale. que a entidade cabe non ian facer Virus 2, O sea, igual Claudio Fragasso si facía unha versión italiana. Un fanfilm. Pois sí, non sei, claro, agora lembro o final, que non me lembraba bueno, tamén hai que decir, como levamos 3 semanas en gravar, eu vino pensando que íamos gravar na semana seguinte, claro, sí. Vai, ¿no? Sí, tampouco é unha peli que de eso, os maquinotes estes, non, de humanos sí, e tal. Sí, que eu, que digo, que
a min quedoume o concepto, é dicir, recordo esas imaxes, esas cousas tan terribles. Ademais, a pesar de que foi o teu aniversario recentemente, ainda es novo, e por certo, parabéns, e Grazas. E nada, e supoño que verías sendo moi xoven, non? Claro, non sei, pois non a vin cando estreou, pero un par de anos despois, quizáis tiña eu 14, 15 anos, non? Vale, pase. Porque, non, claro, lembro cando era pequeno que cagaba de medo con... Non, claro, non era un neno Sorority pequeno. Girls indes logo, bueno, sei, o título absurdo e tal, e era medo, e vin agora e era... Claro, non era un neno pequeno, pero pasaron 20 anos, case. Por aí, vamos. Digamos que o tempo non beneficiou esta filme. Non, agora teño que replantear. Eu a vira cando saíra no videoclube e tal, xa non sei, non cumpliu as expectativas. Tú tamén a viras, non? Sí. O tempo a destrozou. Sí. Eu, en realidade, non... Sí, a pesar de que o CSI non é como noutras pelis que desa época. Non canta moito. Ou incluso posteriores, películas posteriores cun CSI terrible que é dicir que bo daquelas, pero que agora non a mí non hai ningún problema. Sí, a mí non me atropellou tampouco. Feito hai un plano no final que tiran o misil non? E pasa por un corredor e tal, e bueno, bastante espectacular, a verdade. Sí, eu non teño queixa deso tampouco, eso, eu creo que tendo un elenco bo, tendo, bueno, un deseño de producción relativamente decente e tal, que problema é guión. Dándolle un par de voltas. Sí. Eu creo que aí está o segredo da historia, Sí, pero os elementos, bueno, ten cousas interesantes. Pero tampouco para facer un filme super original, porque, bueno... Non, pero tampouco fai falta que descubra aquí nada. Simplemente que non sexa tan aburrido, tedioso ou ridículo nas veces. Durísimas declaracións. A pesar das súas cousas, múltiples cousas boas. Correcto. Pois... Bueno, sería interesante saber en que se foron os cartos, en realidade, deses 75 millóns, porque que é un pastizal. Quer decir, igual o podes facer coa metade de diñeiro. Parte no elenco, imagino, non? Sí, non? Bueno, non sei canto lles custou que dicías ti do barco e tal. Sí, é que, bueno, eu creo que entre o elenco e o barco xa foi moitísimo. Logo imagino que toda a trapallada das máquinas e todo isto, maquillaxe e tal. Non sei, eu creo que é que agora faríase de outro modo. Agora sería todo en estudo, tirarían máis de CSI, nin se lles pasaría pola cabeza comprar un barco. Creo, non sei. Farían un barco por computador e todo. Sí. Nuns estudos hai as diferentes cousas, a maioría dos bonecos por CSI reducirían a metade. Incluso é que claro, este elenco facendo ben, bueno, hai cousas que son difíciles. Pero que o elenco tampouco quero dicir, non sei como estaba a carreira de Jamie Lee Curtis nese momento, ou canto cobraba o Baldwin. De todos modos, Donald Sutherland igual tampouco estaba no seu mellor momento. Quero dicir, non tes a Robert De Niro, Claro. Pero os actores teñen caché. Sí, a cuestión é que de todos modos tamén, a ver, non creo que insistindo no mesmo, eu creo que estes actores, ¿no? Jamie Lee Curtis, a Donald Sutherland e tal, unha historia ben traballada, con personaxes ben definidos, contradictorios, que teñen os seus problemas, as súas historias, ¿no? Tal, e sí que poden facer algo digno, bastante digno, bastante máis digno do que fixeron. Ningún dos tres me parece mal actor. É difícil recriminarlle o seu papel aquí cando está mal escrito, que é unha cousa que está mal formulada, ¿no? Entón, bueno, pues quen é o capitán? O capitán é un tipo chungo, acabou. Non ten máis, é un tipo que só se move polo guito, acabou. Non ten fillos, non ten familia, non ten nada, ¿vale? É un tipo chungo.
vale? E o resto igual, o resto... Se están aí porque tamén son chungos e porque precisan a pasta, probablemente por errores da súa vida e cousas malas. Sí, porque nunca te suxiren nada de eso, nunca te dan un pé a pensar, claro, tal, tipo un tren, non, nada. O único que te suxiren é eso, que Jamie Lee Curtis alguna vez lle bateu un superior, vale? E isto, bueno, pues, a ver canto tarda neste filme a batería o Donald Sutherland, vale? Sí, estás opinando, bueno, a ver, se morren todos. É home multirracial que non sabe nadar. Sí, que como, sendo hostia, mariñeiro. Pues, pero no. Que tranquilo estás nunha tormenta. Pero tampouco é raro mariñeiros de sempre que non sepan nadar. É dicir, coñezo máis casos de xente que dedícase a pescar en barcos de altura e non sabe nadar. Curioso, pero... en teoría non o precisan. Home, non sei, creo que igual sí, ¿no? Sí, deberían saber, pero bueno, creo que plan... intentaría aprender, por lo menos. Que decir, se me callo dun avión non pasa nada porque non sei voar, pero hostia, se podo aprender a nadar e traballo nun barco, sí. Eu creo que hai... Sí, pero bueno, as vidas. Sí, no, claro. Sí. Non é, bueno, que dicir que sí, que chama atención, pero que non é algo que se inventaron, que pasa. Bueno, eso, probablemente, hablando outra vez do elenco, que precisamente porque cobraron un pastón, probablemente o guión é tan malo e aceptaron isto é porque estaban aí só para cobrar. Estaban só para cobrar, deixáronse ir, bueno, eso, como o guión era o que era, tampouco lle puxeron moita, porque non tiñan moito que hacer. Bueno, xa, non sei, que xa ves que un guión é malo, como dixeches antes, que había cousas improvisadas, como que a ver que sae de aquí, non sei. Sí, non sei. Hai algo que falla, pero grandemente, xa para comenzar o guión, bueno, a ver, que o filme a todo isto estamos pondo a caldo e tal, non se fai longo ni se fai pesado, a mí non se me fixo, no, hai partes aburridas, pero non pasa moito, é como ainda que pase, son cousas que xa sabes que é como ven a ver que pasen, porque xa sabes. Sí, home, non é que non sexa previsible, claro, non sei, sí que tamén hai moitas cousas, conversas inútiles, tránsitos, bueno, que non a xente recorrendo barco. É que hai un momento que xa, pero bueno, sí, a verdade é que, bueno, ten un certo ritmo, tampouco é que xa non te mata, velo, vamos. Sí. É dicir, nese sentido creo que houve alguna das que xa vimos que sí que me entrou peor, que me gustou máis, que me tal. Esta, bueno, vina de principio a fin, dixen, joder, isto é terrible, pero bueno, que dicir, bueno, vina máis. Entón, bueno, non sei, non parece que haxa moita máis cousa. Non, porque moita información máis tampouco hai, creo que é suficiente. Creo que está claro, ¿no? Isto creo que vai ir para o fundo do noso ranking, pero bueno, xa o veremos. Ten toda a pinta. De todos modos, cal é a vosa escena favorita? Bueno, a ver, que joder, eu creo que son máis ou menos, ten algunhas que de feito o que é salvable da peli que ten un par de momentos. Sí, eu estaba vendo o filme e estaba pensando, lembra que tens que elixir unha escena favorita. Hostia, eu non teño nada claro, pero nada. Nada, eu pois eso, que recordo dende a primeira vez que a vin o Donald Sutherland, eso ensamblado aí no outro corpo con esas cousas que eu cando vin impactoume bastante. Sí, eso, non sei que vi, non sei que é a situación, simplemente aparece aí, dá mal rollo. Sí, dá mal rollo. Pasa que é unha lástima
que o rebenten xa aparece, o reventan en 2 minutos, que diste, bueno, se agora este tipo que era xa o antagonista de primeras se queda aquí eso é realista, porque perseguíndonos ou sendo, non, digamos, grande ameaza, poñéndolle rostro a ameaza e tal, non? Pois xa é como máis fácil. Eu xa teño unha metralleta na man tamén o reventa. Sí, non, claro, pero digo que me parece incluso que con todo o que impacta, non? Que é impresionante cando aparece e tal, tamén o desaproveita. Sí. Por reventalo en 0, sí. Bueno, pues no teu caso, Churi, a mí, pois, unha escena que me parece así moi, non, como un cuadro moi imponente e tal, pois cando atopan o barco, non? Están mirando cara ao barco dende a cuberta do seu e ves ese pedazo de barco ruso, non? Con bastante imponente e diste, hostia, agora van a entrar aí a saber que hai aí dentro, non? E todo é tan potencialmente maravilloso e hai unhas posibilidades tan señais. Espera que o filme remonta que diste, hostia, se a partir de aquí todo vai ben, pues estupendo. Penso que non o logran, pero en ese momento diste, wow, cantas posibilidades. Sí. Bueno, eu non o teño moi claro, pero vou dicir unha porque, bueno, fíxome gracia a homenaxe, entre aspas, e bueno, a resolución tamén. Que, bueno, cando poñen este tipo, esta cousa na padiola, non sei que, lle abren a cabeza, o tipo, sabe, quita, bueno, fai todo, homenaxe a decir, non? E se cargan o bicho e tal, e di a Rosa, ¿no? Ese é o meu marido, ¿no? E dices, bueno, vale, ben, entendo que bueno, que aquí hai un pequeno drama, que non sei que hai unha homenaxe, un filme anterior, bueno, por decir algo, mola. Sí, non, a do barco tamén. Sí, o aspecto o taller cárnico este. O taller, sí. Sí. Sí, al final ten que non ver está aí tan mal. Bueno, pues nada, esto é un pouco a nosa disección de Virus de 1999 e pasamos unha pequena pausa publicitaria e entramos no terceiro bloco. Coidado, ouvinte descoñecido. Estás a piques de entrar no Valeiro Perfecto. Un espazo onde a fantasía e a ciencia ficción viven dun xeito único, analítico e velo. Bruxos, robots, visitantes de outros mundos, cartografías imposíveis. Aquí sí hai dragóns. No Valeiro Perfecto viven todos eles. Un falangullo de a que cheira papá. Desexa saber máis? Bon, lembremos, estamos no programa número 6 da terceira temporada de Mal de Ollo. Falamos anteriormente de Virus de 1999 e agora vamos falar de toda unha serie de filmes que vimos últimamente e que vamos a repartir en 3 categorías: recomendación, e prevención. Entón, Miguel? Pois eu vin últimamente en Netflix Donde está Marta, que pertence a, bueno, esta True Crime, series documentais sobre crimes reais que están bastante de moda, que xa vimos o da Asunta Basterra, Rocío Bánico, sí. Este, pois, é outro máis, está bastante ben construído. A min me interesanme bastante este tipo de produtos porque aparte, bueno, do interesante... Son un inciso. Sí. Casi, temos que pôr a melodía en xogo, Estive dubidando, pero dixen, así como o Churi está malote, eu estou buenote. Entón, dixen, vamos... Mantemos un equilibrio, ao final. Sí, ao final vamos facer, vamos compensar un pouco e tal. Pero unha das que tal vez metí era esa, porque tamén a vin hai pouco e tal. Que che pareceu? Que explica isto? Bueno, xa o sei, pero...
Sí, bueno, eso explica a desaparición de Marta del Castillo despois de quedar cos seus amigos. Bueno, ese todo o proceso de todo o pobo, toda a cidade buscando por ele e tal. Ao final, as evidencias policiais apuntaban aos seus propios amigos. Todo o proceso. Eso que, como comentaba antes, interésame bastante este tipo de produtos porque aparte eso do interesante, ainda que tráxico do asunto, digamos que ves un extracto da sociedade, ves aí como reacciona a xente diante destas cousas, e sobre todo como reaccionan os medios de comunicación. Resulta moi interesante. Tamén podemos ver os suizos deste tema con cousas moi irregulares. Sempre hai demasiada opinión pública en casos tan mediáticos que eu creo que perturba bastante todo o asunto. A min gustoume velo. Eu creo que é unha recomendación para algo así, bueno, interesante, como un recordatorio de moitas cousas. Sí, dunha época que non paraba de estar nos noticieiros e todo isto. Eu estou, bueno, o sea, eu tamén poría en recomendación, aínda que tal vez sexa menos entusiasta, ¿no? Porque, bueno, por exemplo, non incide nunha cousa que é duro de dicer e é duro de facer, e que, por outra parte, pode ser até comprensible, ¿no? Por exemplo, os pais desta rapaza, a ver, entendendo a dor pola que pasaron e tal, pero están nun lado bastante reaccionario, bastante facha. Por suposto, e tal, e bueno, entendendo que eso, ¿no? Que tal vez en parte esteña motivado por tal, ¿no? Para mí forma parte, digamos, de esa, dende o noso punto de vista como espectadores. Sí que, bueno, claro que sí, que é moi duro tratar estas cousas, pero como que de esa ficción de algún modo comprensible, e como que dalle bueno, es unha credibilidade, algo que eso é xente como sexa, dun coro ou de outra, e nos asistimos ao que pasou. Sí. De todos modos, sabes, aquí un detalle simpático. Bueno, como community manager no Twitter e non sei que de Mal de Ollo, bueno, sigo a contas brasileiras e non sei que, porque, bueno, son así, hai como moitas de terror e non sei cuantos, ¿no? E ademais, bueno, de vez en cuando ainda temos algún feedback por aí e tal. E os comentarios sobre Marta del Castillo eran super simpáticos, ¿eh? En plan, porque dicía, vamos, a Policía Española outra vez, deixándose pistas por aí, contratando unha vidente para non sei que. E dis tú, hostia, e isto está dicindo alguén do Brasil, é dicir, que o Brasil debe ter os seus problemas tamén, ¿no? Policía, hai bastantes, ¿no? Sí, porque sí que hai cousas que decir, que sulan, é dicir, aquí houberon dous suizos, un do que eran menor de idade e outro dos que eran maiores de idade, e con resultados diferentes. Sí, absurdo. Bueno, é evidente que a xustiza non funciona. É que máis claro que neste caso. E a pesquisa policial tamén, porque son chapuzas. Sí, de feito, eu estaba pensando, cando estaba vendo a serie, digo, estes non miraron a rapaza que desapareceu aquí no Barbanza e tal, miraron das antenas do móvil para localizarla e non sei quantos, e aquí non fixeron nada de eso. Claro, sí, que logo ao final da serie din que a raíz desta investigación para facer o documental, deronse conta que, claro, que tiñan que comprobar iso e que están agora facendo, non no seu puto momento, como tiñan que facer. Son varios capítulos. Son poucos, ¿no? Son 4 o 5, ¿no? Sí, 3, 4, 5. Sí, non sei. A ver, pero... Eso vinos... Sí, non era para saber se era un só documental ou está así... Vinos unha tarde. Que rollo Making a Murder era así... Sí, é como, bueno, que fixeron estas de Alcácer. Pues sería un estilo parecido. Son 3 episodios.
Sí, pues xusto como as Alcácer, 3 episodios e está. É un trato así serio que lle dan ou caen en algún momento é dicir, no morbo gratuito? Eu creo que está ben feito dende o punto de vista que o morbo que hai é o morbo que existiu, que xa estaba aí, que eles na montaxe e realización non precisaban engadirlle máis, porque foi así, porque foi, claro, eso foi tan mediático que puideron poñer tantas cousas, puideron elixir. Bueno, eu creo que está ben montado, claro, non sei, tampouco coñezo tantísimo como para dicir que non estou de acordo con isto. No, bueno, quero dicir, por exemplo, eu non coñecía demasiado caso porque no momento non me... Sí, no momento non seguín moito toda esta historia e tal. E, bueno, a ver, o documentario está interesante, está... Bueno, sigue un pouco a perspectiva tanto da familia como tamén aparece un dos irmãos que está presuntamente envolvido... e tal, e os amigos, non sei que, bueno, vai un pouco mudando de perspectiva. Sí. E bueno, te fai así un panorama un pouco global deste caso. Bueno, non, está ben, está é verdade, sí. Sí, eso, para min, donde está Marta, recomendación. Por certo, estou ainda non a rematei, xa vos darei a miña impresión final, pero estou vendo a que dicías de The Fall, a de Gillian Anderson, e o de 50 sombras de... non me sei o nome agora, non me lembro do actor, pero bueno, o de 50 sombras de Grey e tal, bueno, me estaba molando moitísimo. Estou aí no último capítulo da segunda temporada o que dixen, ela está gigantesca, sí, mola moitísimo, e o tío dá un mal rollo, cabrón. Pues nada, xa vos contarei aí no remate. Bueno, eu vos vou falar dun libro, un libro editado no 2012 pola Fundación Barrié. É un libro de José Luis Cabo Vilaverde, Jesús Ángel Sánchez García, chámase Cines de Galicia. Isto é tirando de fotografías do arquivo de José Luis Cabo, digamos, é un repaso a... se non son todos, son prácticamente todos os cines, as salas de cine que hubo en Galicia, non? É super interesante porque está contado así cronolóxicamente e falando un pouco pois desa época, non, na que non existían os multicines, digamos que cada sala tiña pois a súa arquitectura persoal, o seu olor, non? De verdade que é un libro fermosísimo, un apartado gráfico, bueno, impresionante, o arquivo, fotos, planos dos arquitectos e un pouco a historia de cada sala, non? E nada, quería comentar pois que unha super recomendación para os que, bueno, vivimos sobre todo esa época, non? De que dependendo de en que sala votaran o filme que querías ver, pois era o que ías, non? Non ías a unha sala na que había pois 15 pantallas e pois non sei, era así como máis romántico, podíamos decir. Nada, pois eso, moi breve, Cines de Galicia, super recomendación. Unhas fotos de verdade fermosísimas, bueno, trae así moitas lembranzas, non? De cando, bueno, pues, que, por exemplo, na Coruña, que cantos cines había, así... Sí. Na Avenida, o Riazo, no? Tomeller e o que sei, Chaplin, Goya, e cada un, pois eso, co seu a súa forma particular, o seu aroma, o seu público objetivo, os que ian só a fumar e beber ou meterse man, e outros que eran máis cousas serias. Ese apartado do Cine París, non? Diante a dereita, así. Eu que sei, os cartéis que facían no Cine Colón, non? Feitos a man, non? Pintados a man, bueno, é así como moi especial todo aquilo, non? Non digo que o de agora sexa unha merda, nin moito menos, pero bueno, é como máis
Son multicines. Cadena de restaurantes de comida rápida, ¿no? Xa non ten personalidade. Non, está integrado noutra forma de lacer, ¿no? De tal. Sí, extrapolando os bares é como ir ás tascas de toda a vida cada unha dos seus donos e tal, ou que de repente se xan todos McDonald's e Burger King. É como un pouco... Eso, como irán rulando os filmes, non? Pois xa non está en tal cine, agora está pasou para este outro, non? E entón, sempre tiñas esa oportunidade de ir a ver ese filme, non? E bueno, eso nada, pois super recomendación o libro Cines de Galicia. Moi ben. De acordo, pois anotado, e eu vou falar de Raising Cain de Brian De Palma, de 1992, escrito por Brian De Palma, e bueno, música non fai falta decirlo, Pino Donaggio, e está, bueno, o sea, está interpretado por John Lithgow, nunca sei como se pronuncia isto, é o tipo este de cabelo branco, Lithgow, ¿no? Sí. O tipo este, sabedes que é, ¿no? Lolita Davidovich, probablemente non o dixemos ben ningún dos dos. No, claro. Pero Lithgow. Vale, pues nada, esto de thriller de Brian De Palma, onde hai un científico que decide realizar un extraño experimento bueno, sobre o ensino, ¿no? dos rapaces, ¿no? E nada, e quere facer un experimento con seu fillo e con outros cativos da veciñanza, e bueno, ten unha historia un pouco paralela ou relacionada, que é que, bueno, está coa muller e non sei que, e a muller aparece un antigo amante dela, e ela como que retoma un pouco esa relación, bueno, pues, se aproxima, digamos, o bello amante, e bueno, pasan cousas, non sei, como unha especie de filo un pouco complicado de facer unha sinopse. Este filme é, a ver, eu non gosto nada de, por exemplo, de moitos filmes de Shyamalan, pero este filme é basicamente ou é moito parecido con Split, vale? Ajá. O sea, eu cando vin isto dixen, vale, Shyamalan veu Split, o sea, non, ao revés, Shyamalan veu Raising Cain, vale? Porque é un pouco... Bueno, sí, non vou desvelar máis, pero é fundamentalmente Split, vale? Ou ao revés, Split é basicamente Raising Cain. Hai un problema de personalidades múltiples, hai... Aparece Bruce Willis ao final. Diría que no, pero igual era un dos policías que estaba por aí. A ver, ten todas as cousas boas de Brian De Palma, do que gustamos, de plano, secuencia, super longos, un grandísimo director. Sí, todo eso maravilloso. John Lithgow, Hitchcockiano. Sí. O John Lithgow está, bueno, pues, un tour de force, en plan como, bueno, pues eso, interpreta como varios papéis e nada, todo está moi ben, pero isto é unha prevención, porque non ten puñetero sentido nada, vale? É unha historia demasiado demencial, por veces moi infantil, moi inocente, non sei, moi tal, o sea, que é como unha cousa como moi tonta, pero adornada con cousas maravillosas, ¿vale? Para un plano secuencia de 2 minutos por corredores dun predio onde hai unha conversa, non se te fai pesado, e dices, bueno, está moi ben, non? Pero non vai a ningún sitio eso, sabes? Eu xa directamente doulle un punto menos a cada filme que ten o trastorno este personalidade múltiple que non existe, vale? E entón, non sei, pareceme todo moi demencial, como moi estrambótico, moi desquiciado e moi demasiado, ¿no? O sea, a historia non acompaña, digamos, todo o, digamos, a exhibición de pericia técnica, de bon facer, de dirección e de bon facer incluso dos actores, vamos.
Así que, non sei, a min é como algo que paga a pena ver, vale? Pero que é unha prevención, non mesmo? Sí. Entón, non sei, deixoume así como un... Comprendo o concepto. O sea, deixoume unha sensación encontrada. Dixen, este filme é malísimo, pero é moi bon, ten unha factura técnica super boa. Pero malo velo. Sí. O sea, non me arrepentín de velo, pero... Pero, no, isto é moi demencial. Así que eso, Raising Cain, prevención. Eu vou falar agora que agora mesmo non estou seguro se xa trouxeches algún momento Midnight Mass. Quizáis sí. Churi. Sí, verdade? Sí. Pois vina eu tamén. E que te pareceu? A mí moloume moito. Comprendo que hai cousas que, bueno, é dicir, moita xente recomendou e tal, e outra moita xente dixo que é terrible. Depende os teus gustos, por suposto. Esta serie, bueno, como xa dixeras, de Mike Flanagan, que é o tipo de A Maldición de Hill House. Bueno, eso, a sinopse é un rapaz que sae da cárcere e vai a súa vila natal, que está nunha illa e tal, sae da cárcere por un accidente que tivo ebrio e matou a alguén. E a vez chega tamén un cura para sustituir o cura anterior, que xa estaba moi maior bueno, eso, fixo unha viaxe que bueno, deulle aí algo na cabeza e que, bueno, eso, está hospitalizado. Veu outro cura a sustituílo. A través deste cura como que a xente comeza a volver ter fe porque pasan cousas. E, bueno, tampouco revelar moito máis porque está moi guai ir vendo o que vai pasando, porque xa dende o inicio ves cousas por caracterizacións de que raro todo isto. Xa. Pero claro, eso, non vou desvelar máis porque mola moito ir descubrindo. O que sí, bueno, por exemplo, en estilo chamoume moito a atención, quizáis é algo bo e malo a vez, porque teñen algúns personaxes unhas conversas tan profundas, filosóficas, extensas e grandilocuentes que mólame escoitar, pero sácanme completamente. ¿Sí? Porque non me creo que ese tipo de xente chega a ter esas conversas tan profundas e letradas. Non sei. É dicir, mola porque está moi ben, está moi traballado, está moi ben escrito e tal, pero como que ten un ritmo moi máis pausado. Moi pausado. Sí. Non é que pero bueno, eso, para min o tema ese de ir descubrindo pouco a pouco o que pasa, a veces pasan cousas impactantes, non eso ritmo pausado. Sí, hai outras que son predecibles. Sí, bueno, pero a mí en xeral gustoume, teño que recomendar Midnight Mass, Misa de Medianoite. Vale, que tamén foi recomendación para ti, non? Sí. Entendo. Sí, penso que sí que falei dela en... Sí, eu, claro, estou... Sí, a mí soame tamén. Que, sí, xusto agora dis, pero creo que aquí xa... Sí, que non estaba seguro, estou mirando aquí no móvil, porque teño así unha lista de cousas, xa borrei da lista, entón seguro que xa... Sí, a máis non hai tanto, eu creo que foi non, claro, foi fai pouco, porque tamén é de fai pouco. Sí, bueno, pois eso, entre outra xente tamén a vin por recomendación, claro, de Churi. Pois, bueno, pues entón Midnight Mass, recomendación por segunda vez, vamos. Eso, Churi. Vale, pues eu vou falar agora de un filme de 2006. Vale. Inciso, sí? Foi recomendación. Foi recomendáchela no episodio de End of Days, ¿vale? Pues mira, fai un ciclo. Sí. Vale, pues eso, filme de 2006 de Tom Tykwer, O perfume, historia dun asasino, ¿no?
está baseado no famosérrimo libro de Patrick Süskind, O perfume, historia dun asasino. Estás falando desta de, o sea, non sei se hai máis, a máis recente, a que está rodada en Girona e todo isto. Sí, esa está no barrio gótico tamén, non? De Barcelona e tal. Bueno, pois eso, sí, en 2006, Tom Tykwer, hubo moitos problemas para facer esta adaptación, porque de feito, digamos que se intentou levar a cabo moitas veces, pero o escritor consideraba que tan só Stanley Kubrick ou Milos Forman podería facer unha adaptación postos a pedir, ¿no? Genial, ¿no? Da súa obra e tal. Bueno, do libro, podría falar solo maravillas, ¿no? Me parece un libro impresionante, perfecto prácticamente. Eu, cando o collín, pois non era un fanático das descripcións moi elaboradas, non? O moi, a verdade é que o libro é nese aspecto é unha maravilla, non? Entón, claro, cando chegou a adaptación, pois sempre pasa iso, non? Que se adoras o libro, pois estás co coitelo entre os dentes, non? Bueno, a historia é a historia de Jean-Baptiste Grenouille, que nace no 1700, no século XVIII, non lembro, 1738, non? Algo antes da Revolución Francesa. É un cativo que acaba nun orfanato, non? No que xa é rexeitado a priori porque non ten olor corporal. Entón causa certo rexeitamento, non? Que pasa? O que ten é un olfato excepcional, non? Sen contar moito, acaba traballando para un perfumista. O contrario da xente que contrae o COVID. Pues sí, total. Acaba sendo, traballando para un perfumista, non? Que Giuseppe Baldini, non? Está obsesionado con extraer o olor dun ser humano, non? Entón acaba sendo unha especie de asasino en serie, non? Non quero revelar tampouco moito máis do libro porque é maravilloso. Problemas que teño coa adaptación. Quero dicir, se non existise o libro, era un bon filme. O filme non está mal, realmente, non? Pasa que para min comete un erro, un par de erros moi que no libro describen a personaxe de Grenouille como un ser desagradable a simple vista, non? Sí, aquí un bonetiño. O comparan con unha garrapata incluso nun momento dado, non? E aquí Ben Whishaw, que está caracterizado, e sí, pode ser así como peculiar, pero é un tipo que considero que ten certo atractivo incluso. Ten certo charme, sí. Non é unha garrapata. Claro, a personaxe de Giuseppe Baldini está interpretada por Dustin Hoffman, que a verdade a personaxe está moi conseguida e tal. E logo que hai un momento no que a personaxe está como unha especie de retiro, non quero revelar por qué, non, pero está, digamos, na escuridade, e pasa un bo tempo nesa escuridade, entón ti viaxas a ese estado da súa mente, non? Descubres como funciona a súa mente, como organiza os olores na súa mente. E aquí no filme eso, digamos que son basicamente 3 minutos, non? De elipsis e pouco máis. Entón, é un bo filme, mas penso que é unha adaptación non debe ser afortunada. Sí, algo fallida, non? Entón, voulle dar un me, pero ao mesmo tempo sendo consciente de que, que sempre está o eterno debate, non? Eres do libro ou do filme? Para mí o debate é unha chorrada, non? Porque son que non hai debate, dous medios tan distintos, non? Que non... Pero claro, unha vez faz o esforzo de adaptar a historia, penso que hai cousas moi interesantes que se podían trasladar ao filme e non o fan. Entón, por eso voulle dar un me, pero repito, o filme non é unha catástrofe ni moito menos, non? Pasa que non chega a excepcionalidade que ten como base
de traballo, non? Que o pedazo de libro. Claro, neste caso, por exemplo, non lín o libro, non? E se tivese que falar do filme, tal vez o puña nunha recomendación, porque o filme está bastante... Sí, non... pero bueno, en un momento lembro, porque eu estaba en Cataluña cando filmaron e toda esta historia, hubo problemas con ese filme, porque sabes que hai hai como unha secuencia na cual tira perfume afrodisíaco, digamos, sobre o pobo, e o pobo se dedica como a foder ali, non? Fan como a macroorxía e tal, non? Bueno, pues a macroorxía son extras e tal, son non sei quantos, non? E houve xente, en concreto homes, que aproveitaron un pouco a situación, sí, sí. E entón houbera algún problema con eso. O filme se estaba... Pensaba que a polémica era porque había curas de por medio tamén, non? Digamos que nesa escena os curas tamén perden así un pouco. Bueno, perdeu un pouco a historia, non? O sea, un pouco un elemento da narración, eso non tivo problema. Pois sí que houve algún tipo de problema con eso. Pois mira, non sabía que había estas que se sobrepasaron na historia sí, non sei ata que nivel, non sei, pero bueno, igualmente, non estás traballando, non debían acontecer esas cousas e nada, pero bueno, o filme sí, a verdade que está bastante, ademais está bastante ben lograda a ambientación e... Sí. Eu vino no seu momento, sí que recordo pouco, a verdade, pero sí teño un bo recordo do filme. Sí. Bueno, pues entón... Sí, que xa vos digo, é un pouco absurdo ou doloroso, pero... No, que estás no teu plano a mí, eu xa vin todo o cinema que quería ver e agora... O churi malvado. Bueno, pero eso, repito, o eterno debate de libro ou filme é unha parida para mí. Vale, pois entón o perfume eu vou falar de un filme que non vin en Sitges e que se chama Silent Night, de Camille Griffith, ópera prima, guión de la mesma, e interpretados, bueno, pues, toda unha serie de actores británicos, que era Kate Kincaid, Matthew Good, Roman Griffith Davis, Annabelle Walls, bueno, etcétera, ¿no? Está o prota de His House tamén. His House, sí? Está o prota de His House? Sí. Ah, pode ser, sí, claro. Sí, certo. Pois nada, bueno. Que non me sai o nome agora. Kirby Howell Baptiste, tal vez. Non. Non sei, é que hai 50 millóns de nomes porque hai como, digamos que un filme bastante coral. O sea, un filme bastante... o sea, que ten moitos personaxes. Sí que é como dunha cea, non? Sope Dirisu. Sí, sabes. Sope Dirisu, vale. Pois hai moitos personaxes. De feito, hai moitos porque o que nos narra Silent Night é como unha cea de Natal, bueno, pues organizada por unha xente que parece que, bueno, o diñeiro non lles falta porque teñen unha casa bastante grande, ¿no? E entón convidan como a familiares, amigos, tal, ¿no? E, bueno, pues están como todas as contradiccións de toda a cea de Natal un pouco multitudinaria, ¿no? Os cuñados. Claro, que hai xente que é estúpida, que hai xente que, bueno, que lle cae ben a este, pero non lle cae ben a este, que sei, pues os cativos, ¿no? Hai unha cativa que é claramente idiota, e están os fillos desta parella, digamos, anfitriona, que son, bueno, os rapaces máis ou menos normais, tal, e teñen que, temos que aguantar a esta estúpida, ¿no? De non sei que e tal. Todo isto aderezado con un humor británico bastante simpático e bastante, bueno, como moi, os rin varias veces, a verdade é que ten varios pontos, ¿no? Bueno, non sei se explicar exactamente de que vai Silent Night, eu imagino que todo o mundo sabe, porque ademais todas as sinopses se dedicaron a bueno, pues un pouco. Eu creo que escoitei en algún momento, pero esquecín, así que prefiro non. Tú prefires non saber, non? Sí, porque conseguín a través de Jack Sparrow o xe mesmo. De todos modos, aquí hai unha cuestión, que eu creo que non sei até que punto as sinopses que se fixeron do filme arruinan un pouco a experiencia, porque eu creo que este filme, o único problema que eu lle vexo
porque o filme está bastante ben, a verdade que é bastante disfrutable e tal. É que revela demasiado rápido cal é o trasfondo do asunto, vale? Por iso aparecen as sinopses. Sí. O sea, eu creo que deberían abordar un pouco máis ou manter o misterio un pouco máis tempo, porque en principio tú estás vendo como unha especie de comedia británica de situación de bueno, os familiares amigos que se reúnen e que bueno, pues que teñen as súas historias, ¿no? Pero hai un trasfondo nesa cea, hai como esa noite pasa algo, ¿no? E entón, bueno, pues o filme acaba transitando esa comedia de situación e tal a bueno, como se enfrenta cada personaxe a esa, bueno, a ese acontecimento que vai acontecer, que vai pasar esa noite, ¿no? Creo que comeza a recordar. Sí, ¿no? Algo trascendental. Bueno, mira, que aos 20-25 minutos xa sabes o que tal, o sea, vale, decir, sí, bueno. que por eso digo que eu creo que se o manteñen máis tempo e te van dando pistas, que é o que fan ao principio tamén, Ao principio tú non sabes de que vai o filme e te van dando como pequenas... Pero revelan eso os 20 minutos. Sí, revelan moi rápido. Eso que non preferías que o... No, que eu escoitara críticas, ¿no? En plan de que bueno, tal, que si non se arruinan, ¿no? O filme e tal. Eu cando veo o filme digo, bueno, no tráiler contan a historia, ¿no? Sí. Vale, pues que es no vale, sí. Adiante se queres. Bueno, é o fin do mundo, acabou. entón a cuestión é que era máis simpático non sabelo até máis tarde, o sea, até o minuto 50, vale? Porque ademais o minuto 50 é un minuto de impacto sempre, bueno, está estudado eso. Estadísticamente. E entón igual se mantivesen ata aí dicía, hostia, que vai pasar isto, ¿no? Pero claro, aos 20 minutos já están falando desta movida. E como eso, o sea, pasa de unha comedia tal a, bueno, a cada vez por ser máis turbio, ¿no? Porque ao final un pouco se aproxima e como afrontan eso, ¿no? As diferentes familias e as diferentes personalidades que están nesa reunión, pues ese fin, ¿no? Entón, bueno, isto é unha recomendación, é como das cousas mellores que vienen este ano, Que guai. Alegro me escoitar iso. O sea, a pesar deste fallo, que eu vexo, sí. Eu creo que gañara en Sitges. Gañara, non sei exactamente, gañara un premio, pero non sei se do público ou algo así, ou algunha interpretación. Sí, algo así. Eu creo que o mellor debut, sí, non sei que, porque é o primeiro filme desta muller, a primeira longa, digamos. E a verdade é que eu en Sitges eu lembro da xente falar moito ben deste filme. Ao final gañou LAM non sei quantos premios e eu lembro da xente decir era moito mellor Silent Night e non sei quantos, ¿no? Entón dicindo, bueno, atención, igual Silent Night aquí hai algo que non vimos e tal. E vin en Cine Europa que foi este novembro pasado en Compostela e a verdade que está moi ben o filme. E eu gostei máis que LAM, a pesar de que LAM ten outras cousas, o sea, son filmes moi diferentes, ¿no? Está moi ben. A verdade que está bastante decente o filme e con un humor moi, sobre todo nunha parte do filme, con un humor bastante moi británico, moi de tal, ¿no? A verdade que moi ben. Silent Night para mí e bueno, non lle vi unha crítica ruín, o sea, que dicir a todo o mundo que a viu, todo o mundo gosta. Eu o único matiz que lle poría é eso, que eu creo que revelan demasiado cedo cal é o trasfondo da historia. Se callar se mantivesen un pouco o suspense un pouco de máis tempo, o filme gañaba incluso. Pero nada que reprochar, vamos. Moi ben. Interesante. Anotado que. E ti biches o filme no Festival de Cine Europa non? Sí. O que se celebrou, bueno, de feito foi o único que vin. Fun especificamente a Compostela a ver este filme porque tiña moi boas críticas en Sitges. Pues curiosamente este ano dabanlle o premio especial pola súa carreira a Verónica Forqué, que fai uns días que faleceu e foi así como unha noticia moi impactante. Moi impactante, sí. Bueno, pues todo moi triste e nada, pues
unha pérdida, unha personaxe na historia do cinema español moi significativo, non? Eu non coñecía, ti dicías que o pai... Sí, o pai foi realizador e tiña filmes incluso de exploitation, non? Tiña alguna incursión no terror e no tal, non? Entonces, bueno, Si unha pena o que esperemos é que non quede na memoria Verónica Forqué por a última participación. Xa, pero sendo máis xove quizais é o único que coñece dela e digamos que xa non estaba ben, de feito marchou deste programa porque ela dixo que non estaba ben. Bueno, foi unha situación terrible. Sí, eu a vin no programa este hostia, sí que ten algún comportamento curioso, non? Pero bueno, moi errático, moi raro, claro. Bueno, eso saber eso. Cada quen o que pasa. Sí, abandonou ela porque estaba de esgotamento. Bueno, estaba mal. Bueno, pues nada, eso, unha lembranza de Verónica Forqué. Pues... Sí, foi moi grande, claro. Pois, o seguinte filme do que vou falar, eu vou sempre a rastro destes Sitges, Last Night... Cousas que non vemos en Sitges, non? Sí, Last Night in Soho. Bueno. Ainda non a vin, tampouco. De que tal? Pois, moi ben para min. Gustoume bastante, sí. Unha peli bastante, bueno, rara, rara no modo en que unha tipa que non sabes moi ben se está a soñar, se está a ser tomada por espíritos ou está directamente tola. Que bueno, que como falamos noutras ocasións é como unha constante nestas últimas en bastantes pelis do último Sitges. Está bueno, está moi ben do punto de vista en forma, en todo deseño de arte, vestuarios, todo isto é increíble. Creo que non sei se foi hai como dúas podcasters ou xente ligada un pouco a este mundo, unha que non sei onde é, se chama Sirvelche, e outra que é galega, de feito a Mojaves. Alguna delas calificou inaugurou unha especie de subxénero do último Sitges que locas del coño, ¿no? E como que había moitos filmes que eran sobre, bueno, pues mulleres que non se sabía se estaban locas. Sí, non só comentamos aquí, claro. Sí, isto un pouco así. Ten esa aura yalo, quizáis tamén porque a habitación onde hospedase a protagonista está sempre iluminada por un neón. Sí. Pero ten máis, tamén é unha especie de Jullonit, ¿no? Sí. Sí, bueno, non sabes moi ben que está pasando. Tampouco eu o plot twist non o esperaba. Non revele demasiado, por favor. É o plot twist que eu esperaba. Sí, pilloume desprevenidos. Bueno, só recordamos, está Thomasin McKenzie, está Anya Taylor-Joy, alias Los Empanadas. Grandísimo. Que tal está neste filme? Eu son ultra fan. Moi ben, sempre ben. Non só actúa, canta tamén. Sí, baila. Joder, todo ben. Tamén está Matt Smith de His House, recordemos o segundo mellor Doctor Who. Unha peli que é digna de ver, por suposto. Moloume moito, é unha historia que atrapa bastante. As personaxes están ben construídas, empatizas, comprendes o que fan tanto unha como a outra. Ten ese punto de que é rara, desa extrañeza que é moi agradable. Pero bueno, non sei, xa foi unha recomendación, creo que falei dela no programa de Sitges e tal. Eu non creo tampouco que sexa tan rara a nivel de historia. A nivel de historia, bueno, incluso un filme bastante comercial e bastante tal, ¿no? Pero creo que sí que lle dá toda unha ambientación musical, visual, como moi... Sí, claro, eu refírome a iso, a que como que de repente
transportas a un sitio moi diferente e crible, é dicir, é que está moi ben feita. Para min está moi lograda esta película. Tanto cando a rapaza está a estudar o diseño de moda ou algo así, e vemos, como poden ser as súas relacións nun sitio como este, unha rapaza que leva unhas pintas peculiares porque ela diseña a súa roupa, pero ven dun pobo de fora de Londres e tal. Sí, unha especie de outsider, ademais, a tipa está como unha nerd dos anos 60. Sí, viste como tal. Toda a tría sonora que acompaña o filme é como de artistas. La chega con as expectativas e se encontra con un mundo competitivo, non sei cuánto, ¿no? Entón como que se refuxia máis nese mundo dos anos 60 e tal, ¿no? Creo que o filme que fai ao final tamén como dicindo, os anos 60 tampouco eran tan bons, que tamén había merda, sí. Claro, moitas, como hai unha frase que di nun momento que en plan, isto é Londres, en todas as habitacións desta cidade cometéronse crimes. Sí, sí. Como, claro, que como en grandes cidades e tal, grandes cidades cosmopolitas onde non había reglas, pois pasaba de todo. Eso reflexa moi ben, ves a crudeza e o terrible desa situación. O terrible da peli. E como está tan ben explicada, pois comprendes todas as partes, non sei, gustoume moito. Sí, a mí tamén moito. É dicir, Last Night in Soho, recomendación. De feito, ia asíches en plan, isto vai ser un hype da hostia, sabes, tal, elenco tal, non sei que, lucecitas, isto vai ser unha merda que flipas. E non, e saí bastante contento, a verdade, tamén. Sí, eso, por moitos motivos, e tamén elas dous están perfectas. Ela é un pouco irritante, a protagonista. Pero pretendido, porque, a ver, ti metes a unha tipa vestida dos 60 cos máis chics, cos máis os máis que están a última da moda. Pero é evidente, o sea, quero dicir, eu, por exemplo, os máis chics e os máis tal non empatizo. Pero me estaba costando empatizar con ela, mas con esa voceciña que ten, non sei que, tal, ¿no? Esta tía, es más madura que estás aí na vida, ¿sabes? Sí, pero que é unha situación curiosa e por eso tamén, salientable. Sí, no, a verdade que o filme está moi ben. Pois entón estamos de acordo aquí, ¿no? Sí, a mí moloume. Bueno, pues estás de acordo con que molou? Ben. Sí. A tope. De feito, estaba pensando, pero non vou facer agora igualmente. Ainda teño que facer a lista Pineda esta de 2021. O que pasa é que estou a ver o filme que me falta para ser unha lista decente, ¿no? Que é Mad God. Mad God, sí. Pois, a mí me flipou. Estou comenzando a ver e a verdade que sí que estou a gustar bastante tamén. Era longa esta, non? Sí, por eso estou na venda por partes, porque ademais pero tampouco moito, non? Era hora e pouco. Non, porque igual algo máis. Hora e 20, hora e cuarto igual. Hora e 20. Non me lembro, pero non. Eu tiña, non sei, quizáis foi polos anos que tardou. Non sei, eu estaba xa como din que é un filme tan raro, vou pillar todo o que tal, non sei que, non? E é como un rollo bíblico, non? Al final. Un pouco. Sí. E nada, a verdade que estou a ver como evolúe, pero esta tamén, o sea, Last Night in Soho está, e Silent Night está, e Mad God ten toda a pinta que pode estar tamén. Lamb está aí, a mí moloume moito Lamb, é dicir, obviamente é moi diferente a moitas pelis, pero é un peliculón. A mí ese tipo de cine Lamb probablemente esteña, pero non é das que está máis arriba, O sea, vin cousas mellores, eu creo. Tamén entendo. Ainda non a vin, teño que sacar tempo como a sexa para ver todas estas pelis. De todos modos, isto era Last Night in Soho recomendación, así que xa van 2 recomendacións para Last Night in Soho. Bueno, pues filme destacado este ano. Sí. Vale, pois eu vou falar agora dunha serie, unha obra menor. Xénero menor.
Bueno, unha obra, unha serie alemana de 2018, Perfume. Pero esa foi a primeira. Eso xa falaste dela, Bueno, pero aquí lle dan un xiro moi curioso, ¿no? Eu a primeira noticia que tiven foi de Netflix vai sacar unha serie sobre o perfume. E foi como, hostia, pois a ver que tal esta adaptación. Pero non é unha adaptación, digamos, da novela en sí. A serie alemana é da ZDF Neo, unha productora dali, e Netflix ten os dereitos de distribución internacional, non? Está dirixida por... Son 6 capítulos nada máis, de, bueno, entre 45, 50 minutiños. Está dirixida por Philip Kadelbach. E que dicir desto? Eu fun a ver esta serie tamén co coitelo entre os dentes, non? Porque foi como é o perfume, pero non é o perfume, non? Foi como, vale, isto xa é como a The Watchmen, non? É Watchmen, pero non é The Watchmen, e tal. É como, son cousas que a veces son moi perigosas, non? De que vai isto? Pois está ambientada na actualidade. Bueno, aquí aparece morta unha rapaza. Chega unha detective, unha investigadora, non? Que ten unha pasa algo moi curioso co tema do seu olfato tamén, non? Non vou revelar que é, porque é importante para a trama, pero hai cousiñas tamén. Comezan a investigar e comezan a investigar a unha digamos, un grupo de amigos, son 6 amigos que se coñeceron nun internado cando eran adolescentes, non? Que pasa? Que o cadáver que atopan, non? Faltalle un trozo do pel, no que supostamente pois hai tamén na novela do perfume era pois unha parte importante para extraer os olores da xente, tal. David recordo eso, como que distribuían unha especie de xel ou algo así polo corpo e despois dun tempo quitaban eso porque ese xel ou o que fose quedaba impregnado. Si, eso recordo. Bueno, pois aquí comezan a tirar do fío, non? A policía está liada co fiscal do caso, non? Bueno, chegado certo momento, pois tamén hai algo que é moi importante que sucede entre eles. Bueno, a historia é que a pandilla esta de 6 amigos que se coñeceu nun internado obsesionáronse coa novela original. Fixéronse como así fanáticos do mundo do olfato, non? Comezaron a experimentar basándose no libro, os hipsters. E ao mesmo tempo que se investiga a morte, bueno, comeza a haber unha serie de mortes no presente, tamén había unha historia dun cadáver dun rapaz que non foi resolto no seu día, non? Bueno, é que non quero contar moito máis porque é como unha especie de meta historia do perfume, non? De feito hai un momento que a policía está vendo o filme, non? Do que falaba antes de Tom Tykwer e tal. Bueno, eu comecei a ver o filme e foi como, bueno, isto, de feito, ao final do segundo capítulo indigneime un pouco, non? Porque é o típico que te poñen todo para vai pasar algo enorme e remata con miradas, guau, que movida e non te revelan que é ata que comeza o terceiro capítulo, non? Non, eso é algo que non me parece ben. Bueno, eso ten explicación, é o feito Zengarnik non? Sí, pero que aguantar a xente. No capítulo tes un inicio, un nudo, un desenlace, coño, tes que ofrecer un desenlace, non suponer que, bueno, como xa a xente vai ver o seguinte episodio, non? Pues, bueno, manías xa mías personais. Entre eso é que era moi difícil empatizar coas personaxes, non? Realmente son personaxes pois que penso que están moi ben escritas, non? É xente complicada que tivo unhas vidas de absoluta merda e claro, están tolos por ser amados, non? Que era un pouco tamén do que ia a novela original do perfume. Pois que pasou aquí? Que
me parece que está todo tan ben hilado, non? Hai unha serie de flashbacks, estás en todo momento entre o presente e o pasado, e as pistas están tan ben postas para que ti vayas construindo, non? Con coitelo e garfo, non? Non é tampouco así moi evidente, que me pareceu absolutamente genial. Quero dicir, os personaxes son, de verdad, é moi difícil, moi complicado empatizar con elas no comezo, pero non hai ningún, cando remata a serie, da que non se xa capaz de empatizar. O sea, está todo moi ben explicado. Incluso a personaxe, a protagonista, non? A investigadora, no comezo é como, hostia, pero que esta tía, non? Ao final é que comprendes perfectamente o que lle sucede. Ademais, aplaudir o final, que me pareceu boísimo. Entón, nada, para min isto inesperadamente convertiuse nunha recomendación. Sí. Que guai. Mira tú, o filme non, pero isto sí. Xa. Mola. E me parecía un pouco enrevesado o tema de, bueno, vamos facer o perfume, pero non é exactamente o perfume. Bueno, pois ao final conseguiron crear unha historia para min super interesante. A música chamoume moitísimo a atención, é de Michael Kadelbach e Fabián Romer. Bueno, Kadelbach non sei se ten algo que ver co director, que tamén ten o seu mesmo apelido e tal. Parece unha música fermosísima, moi triste. A verdade é que a serie é un pouco deprimente. Dramática. O sea, sí, porque son as vidiñas que non sei, hai unha atmosfera aí moi fodida, non? Pero está moi ben feito, hai certa fermosura en todo iso, non? Está me pasando algo similar con The Fall agora, ten ese rollo de que rematan os capítulos e un baixón absoluto, pero é todo impresionante. E nada, para min, pois, recomendación. Esta semana, as túas recomendacións unme non fun tan quinito. Quitaste o churi, o bello churi que todos coñecemos. Pero bueno, teño para a próxima semana teño merda que falar. Que guai. De acordo. Bueno, pues, eu quería comentar antes de Last Night in Soho tamén que a señora a que resentaba o piso que morreu recentemente, morreu antes da estrea da película. Do filme. Sí, que bueno, que esta actriz Diana Rigg, que bueno, que foi Olenna Tyrell en Xogo de Tronos, que unha personaxe con certa importancia por un segredo moi ben guardado. Bueno, tamén saiu en Vengadores. Pero bueno, aí sae todo Cristo. La cabra tira al monte. Sí, hostia, unhas recomendacións en superheróis. Non, é un... Sen homes en mallas, con os gallumbos por fora, ¿no? Personaxe, bueno, moi relevante para Last Night in Soho, que eso, que morreu antes da súa estrela. Sí, unha personaxe bastante importante. Bueno, pois eu vou falar de The House on Sorority Row, ¿no? 1983. Dirixido por Mark Rosman. Probablemente se pregunten quen é Mark Rosman. Quen é Mark Rosman? Nada, eu creo que eu creo que o máis relevante que fixo, porque fixo moita cousa, pero o máis relevante que fixo foi tal vez este filme, vale? E, bueno, non lle debeu ir moi ben porque de feito acabou facendo como merdiñas para Disney e tal, e actualmente dirixe... Bueno, eso... No, pero non será hostia. Pero non dá hostia, sino, bueno, as cosas menores, ¿no? Pero moi menores, e de feito estive investigando, ¿no? En plan, de rollo Pocahontas 2. Cousas así, como moi demenciais, non sei que, familiar, bueno, unha estupidez. E de feito, a última cousa que vin foi unha cousa do 2017 que vin destas veces que vou comer coa miña mai e tal, non sei que ela pon os filmes estes de Antena 3 para dormir un pouco, ¿no? A facer un pouco unha soneca e tal, e eu aproveito e fago unha soneca tamén, ¿no? E, bueno, pues un dos filmes que estaba acontecendo, pues estaba dirixido por este Mark Rosman, ¿no? O sea que non, a súa carreira non se pode decir que fose ascendente, ¿vale? Bueno, unha lástima, joder, Mark Rosman, e vou decir por qué, ¿no?
Matt Rosman fai este filme de terror que se chama The House on Sorority Row, escrito por él, ademais, ten pinta ademais de proxecto como autoral, unha cosa que quería facer él e non sei que, non? E está, bueno, protagonizado por Kate McNeil, Eileen Davison, Janice Ward, Robin Meloy, bueno, tal, ¿no? Actrices. A actriz protagonista xa vistes nalgún outro filme, vale? Porque era como unha cariña así bonita dos anos 80 e tal, e a min soame de algo, pero non sei de que, ¿no? Como que xa apareceu nalgún outro filme e tal. Bueno, de feito dinlle agora a buscar o que fixo un montón de filmes, ¿no? É unha cara familiar, ¿no? Bueno, esta será como a final girl, ¿vale? Isto é nunha historia que nunha especie de edificio este de bueno, como de residencia universitaria, ¿no? Para mulleres dos campus norteamericanos, non sei que non sei, ni siquiera sei se é unha irmandade feminina, unha historia destas, ¿no? Pois elas teñen que abandonar este edificio tal día, ¿no? O 19 de xullo, non sei que. 19 de xullo creo que era. Porque, sí, porque a tipa que rexenta ou a xefa, digamos, do edificio di, non, a tal día todo o mundo ten que estar fora, ¿no? Pero elas din, non, mira, o sea, nos vamos graduar, vamos facer a nosa vida de abogadas, ou non sei que están estudando. E din, temos que facer unha festa aquí. ¿Vale? Temos que facer unha festa aquí. Pero a señora non sei que non o vai permitir, ¿no? E elas, non, temos que facer a festa aquí, non sei que, non sei cuantos, ¿no? E entón, bueno, pues esta señora se chega ali e se encontra estas de botellón ali dentro. E di, mira, esto non pode ser, ¿no? Eu non quero isto e a partir de mañá tens que estar fora porque non sei que, ¿no? E as tipas, señora tal, es usted unha estúpida, non sei que, queríamos bañarnos nunha piscina e non a limpa nunca e non nos podemos bañar e non sei, bueno, movidas destas, ¿no? Entón hai unha que lle ten especial manía e vamos gastar unha brincadeira, ¿no? Vamos facer unha brincadeira a esta señora que se merece porque é unha fascista e non sei que e non nos permite disfrutar como xovens que somos e en tránsito á vida adulta, ¿no? E nada, entón esta brincadeira sae bastante mal, moi mal, ¿eh? A palma, imagino. Sí, moi mal, ¿eh? Pero moi mal. O sea, a brincadeira tamén non ten moito sentido, pero vamos, sae mal. E elas teñen previsto, isto é un furado do guión, ¿eh? Aquí sí que recoñezo. Pero sae mal para a señora... Deixan o gas aberto. No. A Mrs. Mac. Sí, a Mrs. Mac, digamos, o sea, non é tan simpática como Mrs. Mac de Black Christmas, é como bastante máis reaccionaria, pero ten un motivo, ¿eh? E entón a cuestión é que nada, deixan unha serpe solta, digamos. No. Aí, o sea, bueno, eso. Non vos vou explicar, pero sae mal e entón, bueno, xa vos imaginades, esta señora non sobrevive a brincadeira. Chuculo. E entón, claro, isto, o furado de guión é que elas querían facer como unha especie de rave ali unha rave de 1983, en vez de con música electrónica, pues con o grupo tributo a los Ramones do momento, ¿no? E isto, bueno, e se a brincadeira sae ben, como montas todo este festival aquí dentro? Porque igual a outra sigue sen querer, sabes? Sustituín o colutorio dental da igual. Por ácido sulfúrico. Sae mal e din, esta señora ten que ser ocultada e non sei que, e nos facemos a festa igual. Aquí non pasou nada, ¿no? E entón, bueno, teñen debates, non sei que, porque hai alguna que di, home, non, pero isto é unha barbaridade, non sei que, non, pero que temos un futuro por diante, non podemos ter... Bueno, tal. Total, que ocultan o cadáver. A mí non me foden a festa agora. Sí, non, e como que isto non ten nada a ver con nosco, ¿no? Entreabren unha porta e deixan en riba unha bombona de butano e calle encima. A cuestión é que fan a súa rave, ¿no? O seu concerto tal, e unha a unha van desaparecendo.
Vale? Que divertido. Bueno, we need to watch more all slashers. Esta é a historia. É un slasher que eu non vin, slasher da época do slasher, vale? A ver, non é totalmente original, de feito, sí que ten, e aquí sí que hai como unha cosa que a diferencia un pouco de outros filmes slashers contemporáneos e tal, que, a ver, evidentemente, o sea, para min hai unha influencia clarísima, non xa de Halloween, sino de Black Christmas, por exemplo. Sí, que a mí me estaba lembrando. Sí. Ten moito de Black Christmas, momento. De feito ten Fallado, onde hai cousas onde a policía non mira, en campo de forza, claro, non pode pasar. Entón, nese sentido bastante igual, non hai chamadas telefónicas, pero hai xente desaparecendo, non? Engaden nitroglicerina nunha cocteleira e a xitar estoupa. No. Hai hai cousas que son diferentes, ¿vale? A actriz, digamos, a Final Girl é bastante carismática, a verdade que está moi ben como Final Girl e tal. E ademais ten un rollo que é genial. Este tipo quería levar o slasher cara a outro, o sea, alén. Quería levar o slasher alén do que xa era un cliché na altura, non? E entón, por exemplo, o guión está inspirado en Les Diaboliques de, bueno, mítica, non? Tal, non? A morte. Porque é un filme bastante guai para copiar, non? Depois ten un rollo Mario Bava nun momento, o sea, hai unha escena medio así, como dicirlo, cando tes drogas no corpo e ves cousas psicodélica, está. Psicodélica, que é tal cual Le Tre Volte de la Paura, unha movida así, o sea, iluminación super rara, bueno, non sei. Quero dicir, e un slasher tal cual, un slasher con Final Girl, con asesino misterioso, con non sei que, tal. Sustitúen o viño por Bitter Cash e morre, porque sabe falar. Pues estás metendo co vello slasher, pero o vello slasher merece un respeito. Non, eu estaba lucubrando. pero é importante non saber como morre a Mrs. Mac da historia para o... Bueno, é mellor velo, non sei. Sí, eu quero ver. O sea, sabes que vai morrer. Sí, a ver, non, pinta. Entón, a ver, é un slasher convencional, non é nada novo, nada inventado, pero sí que eu creo que hai como unha vontade de levar o slasher a outro sitio, a un sitio máis artístico, máis, bueno, de outra maneira. Entón, para mí é unha recomendación. Non é eso, non é, que sei, Mad Man ou non sei que, ou moedas así que son en plan, vamos a imitar Friday the 13th e xa está, e vamos facer propia traballada e non nos preocupamos, sino que aquí hai como unha especie de vontade autoral. De facer algo original. Sí, isto non lle saiu ben e de feito acabou facendo o que dixen ao inicio, non? Acabou a súa carreira, acabou, pues, bueno, en sitios un pouco raros e feos, non? Pero este filme, para min, debía ter o seu culto, debía ter o seu tal pola súa diferencia a respecto dos slashers. Incluso traelo na malta. Bueno, é que como teño varios xa pensados, eu pensaba neste, ademais este vino esta semana, que decir, non... De feito, eu vira antes o remake que fixeron. Un remake, hai un remake feito de 2009 de 2000 bueno, de cando se facían os remakes, vamos, de 2000 bueno, non pararon de facelos. Sí, pero fixeron en 2009, ¿no? E nada, o remake de 2009 é un absoluto lixo, non vale para nada. O sea, isto é 1000 veces mellor que o remake que fixeron do tal. Pasa un pouco como con esta do Mineiro, My Bloody Valentine, que a antiga vai pasar por aquí, porque é un filme, eu creo que é bastante chulo a nivel de slasher, ¿no? E o remake que fixeron era unha chorrada, vamos, o Black Christmas. O Black Christmas, incluso. Sí. Vamos papar o
o refrit tendo en conta, final. O sea, que dicir, eu xa dixen que isto é recomendación, bueno, se nota no meu entusiasmo a respecto de tal. Sí, no, joder, teño moitísimas ganas de verla, claro. O sea, que dicir, só opino eu isto, sí, o resto da crítica creo que non tivo excesivo éxito. De feito, estou vendo as miñas almas xemeas en Film Affinity, deronlle un 4, que saberán eles. Para min, The House on Sorority Row, de recomendación. E, agora que falábamos de remakes e de Black Christmas e non sei que, queda saber de que falaremos na próxima semana, ou nos próximos días, a ver se podemos gravar este episodio, porque ademais facemos 2 anos. Comezamos con Black Christmas lá polo ano 2019, pensando, podemos reunirnos físicamente con frecuencia e tal. Isto non foi así. Bueno, tivemos confinamentos, tivemos pandemias, que decir, a realidade superou. Pero superamos todo, superamos todo eso. Non deixamos de estar aquí. O ano pasado, en conmemoración do primeiro aniversario de Mar de Ollo, falamos do remake de 2007 ou 2006, non sei cando foi o ano, que non nos entusiasmou demasiado. Lembro tamén a dificultade para topar unha escena favorita. Bueno, pues chegou o momento que todos temíamos, o mínimo que temía eu, vale? Chega o segundo aniversario e temos que falar do segundo remake de Black Christmas. The Last Refrit of Light Christmas. Of Black Christmas. The Last Refrit, que para min, xa digo, para min vai ir directamente ao fondo do pozo. Peor que Virus. Sí. Sí, aparte esta mola botar os 3, non? Sí, no, esta é especial, que decir, esta non é... O sea, que decir, se eu teño que traela, non a traio. Que decir, é unha cuestión de que, bueno, xa establecemos unha tradición, a ver se fan un outro remake de Black Christmas, e xa o ano que ven, pues temos outra que falar. Pero... Sí, eu creo que é máis divertido falar de pelis malísimas. Bueno, estaba a curta fan esta de... Sí, había dúas. Smee, Billy, que, bueno, xa falaremos para a semana dela. Vale. Bueno, se nos faltan para o ano próximo, se nos falta un remake que ninguén fai, que esperan, farémonos. Sí, ou facémonos unha curta, un fanfic de Black Christmas e tal. Pillamos unha casa destas de Cidade Xardín e metemos aí a todas as colegas, e son a nova irmandade. Hai algunha abandonada por aí, non? Pois non sei, a verdade que sí, eu creo que na esquina aí preto da Praza de Portugal. Pues mira, pues sería mirar. Penso que falta unha historia contando a xuventude de Mrs. Mac. Sí. Festa tras festa. que xeito de esconder Tiña clarísimo, sí. O whisky, A maestra. Bueno, pues esquecede esta entrañable Miss Mac porque non existe probablemente non existe. O sea, non lembro se existe, pero vamos, se existe, non existe da mesma maneira. É terrible, vai ser unha experiencia que ides lamentar polo resto da vosa vida, pero é o que toca. Aquí nos toca... Bueno, sei, eu levo unhas expectativas tan baixas que a ver... Vale, pues na próxima semana, Black Christmas 2019, chegou o momento que todos estábamos evitando, pero sí, eu levo 2 anos pensando e que ademais no horror de sabes Facebook que te di, tes memorias, ¿no? Este día, non sei que, ¿no? Funes consultar hoxe, ¿no? 2019, a ver Black Christmas, o sea, hoxe estaba vendo Black Christmas e me estaba cagando en todo, no Marineda, sabes? Bueno, pues volverei a enfrentarme a ela, é o que hai, fago polos mal de Ollers. E bueno, xa eso. Virus, mira, 2,9 en Film Affinity, ¿no? Bastante menos que Virus. ¿Sí? Pero cal é ese? Black Christmas 2019. Promete, Se ten un 2,9 igual até interesante.
Mira, en serio, Sí, prefiro Zombie Nation, Sí? Sí, duras declaracións. Bueno, que Zombie Nation, como diría Miguel, película. En Film Affinity, entre 3 e 5 non molan. Menos de 3 xa comeza a molar ver esas pelis. Bueno, pues, xa me diredes vos, Te digo, non ten nada máis a directora. No, si ten... A directora creo que fixo un capítulo nada máis despois. Ah, vale. No, pero antes sí que creo que ten un capítulo desta serie que se chama... era como ten un capítulo nestas series que son como episodios independentes, que son cada unha historia de terror e tal. Pois creo que... Masters of Horror. No, pero era unha que se dedicaba a facer de... que non lembro o nome. Pero que eran como festas de cada mes. O sea, cada mes hai un capítulo e era dedicado a esa festa, ¿no? Pues en outubro Halloween, no Natal, bueno, pues eso, ian así, ¿no? E eu creo que esta fixo algo así como do novo ano, unha historia así, ¿no? Que está, todo hai que decir, eu vino, está bastante mellor que Black Christmas, todo hai que decir. Como que é capaz de facer cousas mellores. Entón, por que nos regala isto? Fixo un John Bruno, quizás. Sí. Non sei. Odio a todo o mundo que sai e incluso o protagonista que me cae ben, joa, porque é a protagonista de... Bueno, xa non teño memoria, pero do filme este irlandés deste matrimonio que alugan que quere comprar unha casa e quedan atrapados na urbanización que non poden sair. Sabes cual é, non? Sí. Pois é a mesma... Vivarium, esta. Pois a actriz protagonista é a mesma de Vivarium. E joder, que Vivarium me caía moi ben, pero que claro, fixo isto e me cae fatal. Ao final todo depende do guión, ¿no? Claro, sí. Os dous primeiros títulos das críticas de usuarios de Film Affinity. O primeiro é Bochornosa revisión e o segundo é la peor película de terror que he visto en mis 32 años de vida. Vale, pues este o hype... Por aí vai o rollo. Este o hype co que vos convidamos a acompañarnos nesta revisión do terceiro, o sea, do segundo remake, do segundo refrit de Black Christmas, vale? Segundo aniversario do Mal de Ollo. E nada, pola miña parte... Bueno, agradecer ao Galloso que está pasando un mal momento e tal e que esperamos que abra pronto e que nos cede sempre gentilmente o espacio e a todos vos, a todos e todas vos un abrazo grande. Sí, parabéns Mal de Ollo Mal de Ollas sí, vémonos na seguinte, esperemos que se sea divertida porque destrozar unha peli é bastante divertida. Sí, ao final sí. Ose, por exemplo, con virus ainda botamos unhas risas. Daqui a 2 semanas nin vos lembrades de virus. En fin, apertas, vémonos aí pa semana. Chao. Vostedes acaban de escoitar Mal de Ollo Podcast.